fundamental. Doulle xa aquí ao primeiro. Vale. Xa está. Mellor que vos van interesando que pela nave. Bos días a todos. Comezamos o pleno ordinario do mes de setembro. Como falamos os voceiros, despois de aprobar a acta e máis a corrección de erros do punto 1 e 2, vamos, de mutuo acuerdo, proceder á declaración institucional de apoio e solidaridade cos habitantes da Illa da Palma e despois xa continuamos co orden do día co punto 3. Entón, en primeiro lugar, vamos co punto 1, que é a aprobación, se procede a acta número 11 da sesión ordinaria celebrada o 27 de agosto de 2021. Algúnha aclaración sobre a mesma? Pois pasamos a votala, entonces. Votemos, xa sabedes, si ou non ou abstención. Atende. Román non vai vir, non, Alba? E Tere tampouco. Vale. Entón, Alba... vale. Xa está. Votos emitidos 19. Sí, 18. Logo, como me sale aquí, no, 0, abstencións 1. Perdón. Vale, non, pensei que fora un erro. Nada, apróbase por votos por maioría, abstención de Paco Vilariño, apróbase por maioría. Vamos co punto 2. Espera. Ten a palabra o secretario. Vamos a ver. César. Espera. Aí. Sí, na sesión do 30 de abril, no punto que se aprobou referente a un recoñecemento á Garda Civil, pois temos un erro que non sabemos como se produciu, porque nas indicacións, a minuta que eu fago está bastante claro, a persoa que pasou a acta veu o vídeo e tomou as miñas notas, despois o revisei eu e finalmente a técnica, pero, sin embargo, na acta apareceu outra votación. Entonces, hai que corregir isto, disculpas, e non sabemos como se produciu. Ben, sabedes que aí na votación do da Garda Civil votáramos a favor, menos Paco Vilariño que xa estuvo, o resultado que había na acta, que aprobamos a acta, era de outra maneira, entón trasase de correxilo e de poñer o que realmente foi, porque hai o vídeo grabado e, por lo tanto, ali está claro, revisámolo, está claro que todos votamos a favor, Soe votou a favor, Compromiso votou a favor, e o PP, e Paco Vilariño estúvose. Queda claro no vídeo, entón simplemente adecuar ese erro. Entón, aquí como facemos para votar, César? Se vota igual. Pero votamos si a favor... Exactamente, si a favor, abstención en contra. Votamos entonces, por favor. Unha corrección de erros. Unha corrección. Sí, claro. Sí, porque aprobamos a acta e non nos demos conta ninguén, que somos 21, nin o secretario nin nos demos conta de que ese resultado desa votación había sido distinto. Apróbase por unanimidade. Vamos co punto 3. No, lo de urxencia, habíamos quedado de urxencia. Sí, quedamos o de urxencia, pero aquí xa non nos metemos como un punto no orden do día, senón que falado dunha maneira moi por encima, cos voceiros dos grupos políticos, sobre unha declaración institucional de apoio e solidaridade cos habitantes da Illa da Palma, afectada pola erupción volcánica na zona de Cabeza de Vaca. Pois, bueno, simplemente o que facemos é mostrar a nosa solidaridade e decimos que o Concello de Lalín
poñerase en contacto coas agrupacións, porque hai algúns voluntarios que están recollendo cousas e que nos pediron axuda, que dixémoslle que íbamos a estudiar e íbamos a mirar como podemos facer mellor, pero o que pedimos é que poñemos co Concello de Lalín poñerase en contacto con agrupacións e voluntarios locais para coordinar económicamente, se fora necesario, intentando un posible acordo coa Federación Galega de Municipios e Provincias. Eu o que pretendo aquí é trasladarlle isto a FEGAN. De feito, hoxe mesmo a primeira hora lle mandei un WhatsApp ao presidente e alcalde da FEGAN, alcalde de Villagarcía, dicíndolle que eu entendo que para non andar por libre e andando con salidas de pata de banco tan típico por outra parte dos alcaldes, porque, como decía o de Villalba, e máis digo eu, cada un anda ao seu menos eu cando o meu, pois ao final sempre andamos a ver quen é o que ten algunha nota máis bonita de prensa para dar. Iso é unha desgracia que ocorre a menudo no municipalismo español e galego, e como non é excepción, pois algún por daráselle por mandar un cohete á luna cun saludos, outro daráselle, e o normal é que todos funcionáramos da mesmo xeito. En todo caso, a Illa da Palma sabedes que foi esa catástrofe natural foi declarada xa de emerxencia, por tanto xa o Estado está para poñer fondos, Europa vai a poñer fondos, non debería ter ningún problema desde o punto de vista económico. En todo caso, todos aqueles que queiran colaborar, hai que coordinarse un pouco, pero eu que lle pido á Federación é que nos diga os ayuntamentos galegos que queiran colaborar, pois podelo facer dunha forma parecida e coordinada, que normalmente é o que non ocorre nestes casos, que sempre andamos bastante descoordinados, por desgracia. Entón, pois, bueno, solidarizámonos con eles, esa é un pouquiño a idea desta declaración, que nin siquiera votaríamos, senón que quedaríamos, se vos parece, aos distintos grupos políticos, de a medida que avance isto, cando sepamos xa efectivamente como vai ser toda a historia das aportacións económicas para os que se quedan sin vivendas, etc., e sin BES, cando sepamos, pois o que vos propoño, se vos parece, é que tomemos o sea, que nos sentemos os voceiros dos 4 grupos, vemos o que hai aquí en Lalín a nivel de voluntarios, que está o levando Maripaz, e logo despois, en canto que haxa que tomar unha decisión, falamos os 4 portavoces e o que acordemos, pois dámoslle pa diante. Pero xa un pouquiño, xa supoño que a FEGAN se fará eco desto, xa haberá, digamos, algo de coordinación nese sentido, e pola nosa parte, pois, tamén. Entón, eu non vou a facer nada como goberno sin antes sentarme cos 3 grupos da oposición, e vos tamén, se tedes algo, pois pedídeme que nos reunamos, convoco unha reunión e miramos de darlle pa diante algunha iniciativa. Pero ahora mesmo, pois, eu vexo que hai un pouco de falta desa coordinación que é tan necesaria nestes casos, porque ao final non se sabe nin se hai que mandar a axuda, porque algúns xa están embalados e queren mandar a axuda aos concellos, hai 2 ou 3 concellos afectados, outros queren mandar ao Cabildo, outros ao Goberno Autónomo, en definitiva, que non podemos fazer un galimatías como pasou aquí cando foi que a axuda do Prestige, que chegaba para un lado, chegaba para outro, chegaba que haxa unha certa organización. Un pouquiño é iso a idea, entón douvos a palabra por se queredes facer algunha suxerencia, e se non, xa non, Paco, non. Dicen que non. Bueno, pois entón estamos todos de acordo e sentámonos. Cando proceda, ou ben a iniciativa vosa ou a iniciativa miña, sentámonos e falamos deste caso, deste asunto, a ver como transcurre. Entón estamos todos de acordo e digamos que aprobamos, pero pono, non sei, pono ao final do orden do día, pono ao final que estamos de acordo por unanimidade. E pono na acta, porque non vai, como non está aquí o punto, non o vamos a recoller. Na acta va. En acta sí, pero pono como último punto. Vamos co punto 3, decretos da alcaldía. Señor secretario, ten a palabra. O señor alcalde dá conta da redacción de resolucións que dictou dende a data da última convocatoria da sesión ordinaria ata a data da convocatoria desta sesión ordinaria. Forman parte do expediente, teñen copias, se non poden obtelas. Quedan enterados. Sí. Sí, espera. Tes a palabra. Vamos a ver, simplemente neste pleno hai 78 decretos. Antes, normalmente ainda hai bastante máis. Antes mandabades todos os decretos nun único PDF, entonces descargabas un archivo, estaban todos. Agora resulta que hai que descargar 78 arquivos. Entonces, a ver, son
non é normal, non sei que alguén corrixa eso, que veñan todos xuntos como viñan antes para non ter que andar descargándose entre fala archivos cos que duran media informáticos hora. e que... Vale, é unha cuestión De acordo. simplemente iso, vale. Pois arreglámoslo, se é posible, para o próximo. Vamos co dado conta, vamos co punto 4, expediente de modificación de crédito, suplemento de crédito número 10, do tema do Xesús Golmar. Ten a palabra a concelleira de Cultura, Begoña Blanco. Bueno, pois moi bons días a todos. Neste caso trátase dunha suplementación de crédito para volver a licitar as obras das cubertas do Xesús Golmar. Como sabedes, este expediente xa veu a pleno, xa foi dotada de crédito, neste caso de 295.000 euros aproximadamente, para posteriormente licitala. Pero, bueno, esta oferta quedou deserta, porque os prezos de mercado dos materiais subiron de forma abismal, e no día que nos reunimos, que foi o día 7 de setembro, o día que nos reunimos para a mesa de contratación, pois nos topamos de que efectivamente non había ningunha empresa, quedou totalmente deserta, e a empresa que se presentou con 30.000 euros por encima do prezo ofertado. Por tanto, eso non cumplía os requisitos e quedou desestimada e, por tanto, a oferta quedou baleira. Nese mesmo día xa nos reunimos co redactor do proxecto e tamén co persoal de contratación para ver cal era a solución mellor para poder levar a cabo e a máis rápida, porque por encima nos tocou un mes de setembro no que o pleno se adiantaba unha semana e por encima nos tocaban os festivos das festas de Lalín e, por tanto, tiñamos que agilizar o antes posible para que pudera vir a este pleno. Automáticamente, o redactor do proxecto nos dixo que non tiña problema e intentou facelo o antes posible, no prazo de unha semana, para que despois o persoal de intervención pudese preparar o expediente para vir a pleno. E tamén o día seguinte nos reunimos, por suposto, coa AMPA, non soamente a parte política, senón tamén a parte técnica, o persoal de contratación e tamén o redactor do proxecto, para que lle explicase da maneira máis técnica e profesional o acontecido. Lóxicamente, os plazos que nos esperan teñen que volver a pasar de novo. Ata agora, como sabedes, unha vez que se fixera a modificación de crédito, tivo que pasar un mes por diante e para a licitación casi outro mes, e por encima quedou baleira esta oferta. Agora nos volvemos a topar co mesmo problema e por iso quixemos traer o antes posible a pleno xa para que desde hoxe xa empece a contar ese prazo e contamos que en decembro, a principios de decembro xa poida estar licitada esta obra. Agora, unha vez que foi valorado de novo este proxecto, que hai que dicir que este proxecto non é un proxecto vello, é un proxecto que foi feito no mes de maio e, por tanto, hai unha diferenza de 3 meses solamente desde que se redactou o proxecto hasta que se licitou. Eso deixa en clara evidencia que lóxicamente, que os prezos do mercado subiron moi rápido e de forma abismal. O persoal de contratación así tamén nos lo di, de que é a primeira vez no Concello de Lalín que quedan estas obras desertas, unhas obras bastante apetecibles, por decirlo de alguna maneira, e que ademais non somente ocorreu ca do Xesús Golmar, senón tamén con algunhas pistas e demais. Nunca aconteceu isto no Concello. Entón, dentro do que estaba nas nosas mans, intentamos axilizar o máximo posible e para que os plazos sexan os menores. E, como digo, a idea é que xa estea licitada en decembro e así que esta modificación del crédito que se conserve, que é o que falamos con intervención, que se quedaba licitada este ano, que non había que volver traer a modificación de crédito a pleno. Cando sepamos que cal vai ser a empresa que vai a executar estas obras, lóxicamente nos sentaremos con eles, porque ainda outro día falando coa directora dixonos que había que as dúas cubertas, tanto da entrada como a do parque infantil, que eran moitísimo máis doadas, poder facelas aínda que estiveran os rapaces no colexio. Entón, intentaremos que esas dúas se fagan o antes posible e logo, a que xa é na pista deportiva, a máis grande, que vayan xa pedindo os materiales e, sobre todo, facendo as zapatas para que xa vaya o cemento tirando e que, chegado o momento que supoñemos que podrían facer as obras en Semana Santa, que é cando non están os nenos, que xa teñan todo o material e as zapatas xa listas para simplemente poñelas. Teño que dicir que por parte da AMPA non houve ningún problema, entenderon perfectamente, saben perfectamente a problemática que
que existe agora mesmo no mercado, a viven en propias carnes con outras obras que les están facendo tamén nas súas casas e con presupostos que pediron e, por tanto, por a súa parte non hai problema. Lóxicamente, eles o único que queren é que se vexa esas obras feitas e, bueno, nós estamos traballando para que se faga o antes posible. E, por nesta primeira intervención, pois, nada máis. Gracias. Turno para os portavoces. Paco Vilariño ten a palabra. Bo día. Ríome por non chorar. Madre de Dios, é que hai que ter unha cara política para ter unha exposición como a que acabamos de escoitar que de verdade que é imposible vir a un pleno cunha actitude tranquila. Mire, vostedes, se non se enteraron, pasaron xa o Ecuador deste mandato. Vostedes neste tema fixeron co anterior goberno, que foi quen aprobou precisamente esta cuestión nunha modificación que foi pactada con vostedes e que vostedes introduciron, non porque lle tivera interese a cuestión, porque todos coincidíamos que era moi necesario este tipo de dotación, pero como vostedes daquelas, a única intención que vostedes tiñan é de afogar o goberno e, sobre todo, salvarlle a cara o seu conselleiro, a Román Rodríguez, porque como é posible que o concelleiro de Lalín gaste un pastón de cartos nunha competencia impropia? É que vostedes, é que de verdade, por salvarlle a cara a alguén como Román Rodríguez, que é quen tiña que meter estes cartos para facer estas infraestructuras, son capaces de afogar e de detraer os cartos de todos os lainenses e aínda así, sabendo que están gastando os cartos dos lainenses que non tiñamos que ter gastado, porque desde logo é outra administración a responsable de facer este investimento, resulta que pasado o Ecuador deste mandato, algo que para ustedes nos puxeron a parir no anterior goberno, porque resultaba, e se non vayamos a hemeroteca na segunda intervención, que xa tiña que estar feito e que non o dábamos feito, non sei cantas cousas máis, resulta que o teñen sin facer. Resulta que vostede dá un dato que, efectivamente, arroxa moita luz sobre o que vostedes fan, que o proxecto está feito do mes de maio. Tardaron 2 anos do seu goberno para facer o proxecto, 2 anos, cando a nós nos dicían que iso tiña que estar feito e nos puxeron de volta e media. E resulta que se van a unha licitación que queda deserta. E que, ademais, tamén a mí me gustaría que explicaran como é posible que unha empresa faga unha proposta de 30.000 euros máis. Non creo que ningunha empresa perda o tempo en facer propostas que sabe que van fora de precio e que, polo tanto, non sei, a min, de verdade, gustaríame que me explicaran eso. E vostede, ademais, di que, claro, que subiron, e que isto pasou porque subiron os precios dunha forma abismal, di textualmente. Non, isto pasou porque vostedes foron incapaces de xestionar este investimento. Non porque os precios subiran de xeito abismal. Non tiveron tempo acaso para ter isto feito. Pero, é de verdade, eu non sei se vostede está falando, pensa que lle está falando este goberno a tres chiquilicuatres ou de verdade teñen tanta cara para ter este posicionamento político público. Pero díganme vostedes que lle impediu, ou igual tamén a pandemia, o COVID lle afectou tamén a estas zapatas para facer, desde logo, este tipo de tema. Entón, home, por favor, se vostede ven aquí, pois, non sei, e fan algo de autocrítica e non sei que, e depois, claro, o da AMPA, eu non me iba a meter no tema da AMPA, pois eu non sei se é certo que vostede di da AMPA, eu o que vivía no anterior goberno, que a AMPA, desde logo, lle urxía moitísimo esta cuestión e que nunca lle parecía ben que se retrasara tanto tempo. Se vostede di que a AMPA di que lle parece ben como está o tema, pois, bueno, é un cambio de postura sorprendente que, bueno, que a mí me choca tamén, o quero dicir unha vez que vostede nomeou a AMPA, non? Porque daquela pasaron de que tiña que ser inmediatamente con nós a que con vostedes, polo que vostedes din, non lle importa que isto sexa demorado, ni máis ni menos, no mellor dos casos, até o ano 2022. Caramba, son uns xestores espectaculares, non? Porque fíxense do que estamos falando, porque se me di que estamos falando
de, non sei, da macroobra, pero estamos falando de algo tan básico, que o único que teñen vostedes que facer é licitalo e punto, pero es que nin deso son capaces, non? E, bueno, tamén, non só se amosa a falta de capacidade que teñen de xestionar, senón tamén o que se amosa é que son o goberno xa non incapaz, o goberno máis vago que, desde logo, a historia de Lalín recorde, porque se non son capaces, en máis de 2 anos, cando isto xa viña do goberno anterior, de sacalo adiante, co que vostedes aquí teñen dito, por parte vos a quen fala? Alba, ten a palabra. Sí. Vale, bons días a todos e a todos que ainda non saudei. Eu non vou entrar no fondo do debate porque isto xa é un tema que xa falamos polo menos nunha vez, xa o fixemos fai meses. O que sí que está claro é que semella que antes era urxentísimo, non se podía pasar en un día máis sin estas obras, cando vostedes eran oposición, e parece que agora pois non é tan urxente. Se se houbera feito a obra no seu momento, non chegaríamos a este punto e non chegaríamos ao encarecemento de materiais. E parece que agora todos entenden o retraso, estou falando de retraso non de meses, senón de anos, porque xa van máis de 2 anos de mandato, todos entenden o retraso e os cambios por mor da subida de prezos dos materiais, e daquelas non se entendía a espera. Nada máis por agora. Gracias, Alba. Para vos, turno para Rafa Cuíña. Moi ben. A mí, como Begoña me cae ben, voume medir bastante... É certo que sabes que me cae ben. Voume medir bastante na intervención. Digo porque a veces o señor Primo ten ciúmes destas cousas, pero, bueno, ese é outro tema. Señora concelleira e señor... Permítaseme a broma. Señora concelleira e señor alcalde. Vamos a ver. Refrendando a intervención do compañeiro Paco Vilariño, que describiu moi ben o que vostedes se dedicaron co goberno anterior a esta circunstancia, non vou abundar en cuestións que son evidentes. Vou relatar, e creo que a descripción do que vou facer é a demostración palpable de absoluta incompetencia, de xogo político, por non cualificalo de outra circunstancia. Son todo de notas de prensa nas que vostedes, sendo goberno, están a 4 columnas, e nas respostas que ten a oposición tamén en prensa, pois estamos en breves. Esta é unha circunstancia que eu digo que sí que teño que felicitalos, porque este tipo de cousas, cando vostedes estaban na oposición, iban a todo trapo a 4 columnas, nós non temos esa sorte, e por iso felicitos pola súa política de comunicación, que sen dúbida é efectiva. Vamos a ver, o 5 de setembro do Concelleira do 2019, el Concello aplaza las obras a Navidad por el convenio. Xa o 24 de febreiro de 2021, é dicir, ano e medio máis tarde, di o señor Crespo en unha entrevista, nós temos claro o que imos facer co Xesús Golmar. Parece que moi claro non o tiñan. O 20 de maio dese mesmo ano, a Xunta autoriza para facer o convenio. A Xunta autoriza a que o Concello de Lalín faga o que tiña que facer competencialmente a Xunta de Galicia, que é unha cousa moi curiosa. O 1 de abril dese mesmo ano, a concelleira Blanco di en prensa, a 4 columnas tamén, Blanco remitió o convenio da Pérgola. O que é sorprendente que no expediente pon que o convenio firmouse o 11 de agosto dese mesmo ano, é dicir, firmouse o convenio 5 meses despois de anuncialo. Isto está recollido na acta do 14 de setembro de 2021. 5 meses despois firmouse o convenio despois de enviarse á Consellería de Educación. É un dato bastante curioso. Despois, Lalín licita infraestructuras pendientes del Golmar o 16 de agosto do 21 deste ano. E estamos vendo como 7 de setembro diga a concelleira que entra en mesa de contratación. Home, a mí o que me parece, digo xa non como político, como empresario, absolutamente inconcebible é que faren da alteración de precios de mercado en tan pouco tempo. É dicir, cando vostedes levan, porque eu sei como está o mercado, porque teño algo que ver con empresas que precisamente fan obras pois que utilizan esos materiales tamén, e asegurolle que en 20 días non hai unhas alteracións de mercado tan grandes
porque hai unha cousa que se chama consulta ao mercado, que é o mínimo que ten que facer o Departamento de Contratación para saber a que precios pode licitar unha obra. Cuestión que, pola que vexo, non se fixo ningún tipo de consulta ao mercado. Estamos falando en 20 días. Despois din, 20 días despois de que non exista esta consulta ao mercado, di que, por culpa da alteración de precios, efectivamente, só se presenta unha empresa, e de xeito sorprendente, como pasa tamén no Lalín Arena, pois hai empresas que deben ter moito tempo libre e que ofertan cuantías por riba da cuantía de contratación, cousa que eu, na miña vida, eu xa lle digo como empresario que se eu teño unha persona dedicada a facer ofertas a administracións públicas e dedicase a mandar ofertas por riba do precio de licitación, dura un segundo traballando conmigo. Dura un segundo traballando conmigo, porque o que está facendo é perder o tempo. Evidentemente, pero aquí, para máis Inri, non son os petos de ningún de nós, son petos públicos de todos os lalinenses e perda de tempo de todos os lalinenses. Claro, señora concelleira, a min paréceme unha auténtica demostración palpable de absoluta incompetencia política. Pero que estamos falando que o 5 de setembro do 19 el Concello aplaza obras a Navidad por convenio. Ahora estamos dicindo que no Nadal, principios do Nadal do 2022, esperan poder ter esta obra. E xa non quero entrar nos episodios que fixeron no pasado mandato, relatou non moi ben Paco Vilariño. O da AMPA, mire, eu teño outra información do que pasou da AMPA, e teño outra información de tensións que tiveron vostedes, non o quero personalizar en vostede, insisto, pois precisamente con profesoras do Golmar a este respecto, seino, porque sabe que noutras cousas teño xente do meu partido ali. Entón, claro, contanos, e xente que non é do meu partido, e tamén me conta cousas, non? E na AMPA xa non me quero meter. Cantas veces foi o señor Crespo ahora de paseo a... Ten a asegurar. Begoña ten a palabra. Esa segunda intervención. Begoña ten a palabra. Primeiro dicirles que non sei se... A verdade que tiveron pouco tempo para poder coñecer os pasos administrativos para aquí dentro deste Concello, pero, aínda así, eu levo menos tempo que a vostedes e algo xa o coñezo. Entonces, por lo menos os plazos deberíanos poder coñecer. Partindo desa base, saben que moitas veces cando un quere avanzar unhas cousas non se dá tal como un quere. E hai que esperar, que esa son a información que eu realmente lle transmitín á AMPA do Golmar. A veces cando vas a falar cas AMPAs non poden escoitar todo o que les gustaría. Eso é así, e supoño que a vostedes lle pasaría tamén. É o único que trato cando teño unha reunión co Consello Escolar, primeiro de dicirlle a verdade, non tratar de enganálos nunca. E, de feito, agradeceronme, ainda que en algún momento houve algunha tensión, na última reunión que tiven xustamente con o Golmar, estivemos 2 horas ali, e agradeceronme moito que era a primeira vez que se lle explicaba as cousas como realmente era. Lóxicamente, a veces hai certas tiranteces, non quere dicir eso que haxa malos rollos entre nós, para nada, pero que a min o que me corresponde é dicirlles a verdade, explicarlle as cousas como son. Aínda que a veces eles, lóxicamente, as respostas igual non lle gusta, porque eu se lle digo que a cuberta se vai facer dentro dun ano e eles queren dentro dun mes, pois non é posible. Eso é así. Os plazos son os plazos. A nós se nos acusou de que non tivemos en conta o prezo de mercado, por suposto que eso é cousa do redactor do proxecto, non somente do Departamento de Contratación, e ademais lle digo que vostedes xa desinformaron a xente antes de ver o expediente, porque esta información xa chegou dentro de unhas redes sociales, dunha páxina, bastante sospeitosa, por certo, a que en vez de informar a xente se trata de desinformar antes de ver a información real dentro deste Concello, que a veces parece que se informa xa a xente a través de redes sociales en vez de ver a realidade e despois de informar. Entonces, o que lles pido, por favor, é que primeiro miren o expediente, miren de cando está redactado o proxecto, e o que ten que valorar eses precios do mercado xustamente é o redactor do proxecto, non o Departamento de Contratación. O Departamento de Contratación o que ten que facer é licitalo e sacalo para adiante. O que deixan claro, e refírome aos 3 partidos, é que o único que queren facer co Xesús Golmar é política, e nós o único que queremos é dar solucións, nada máis. Vailles quedar sempre ese pesar, porque durante os seus 4 anos tiveron tempo de poder facelo, non o fixeron, e durante este mandato, lóxicamente, iso vai ser unha realidade, e vai quedar aí para sempre, por moito que lles pese, despois sí que non vai haber volta atrás. Desde hoxe quedan convidados á inauguración, espero que poidan tamén asistir,
E tamén din vostedes que as obras que se contratasen fai 2 anos, pois que non habería ese problema e que non pasaría este problema do mercado. Por suposto, fai 3 tampouco, fai 4 tampouco e fai 5 tampouco. Moitas gracias. Segundo turno para Paco Vilariño. Ten a palabra. Madre mía. O grado de desinformación co que se fala por parte do Goberno neste pleno é xa preocupante, non? A ver, como podes falar de fai 5 anos? Pero é que nin tan siquiera te molestas en saber de cando veu este expediente. E a que pleno foi? E en que condicións foi? É que non, de verdade, é que non vos molestades nin tan siquiera en saber como no anterior mandato, cando e como se aprobou isto. E vos erades parte activa, precisamente, desta aprobación, vale? Entón, home, polo menos, tedes unha dedicación exclusiva. Por lo tanto, é o único que vos pido, e supoño que non será nada ofensivo, será que vos preocupedes un segundiño en mirar os expedientes, que aquí non vimos a feira. E, por lo tanto, cando faledes, que é a vosa responsabilidade, falar con un mínimo de rigurosidade sobre os temas, porque falas que hai unha páxina que desinforma. Eu, de verdade, non teño que defender a ningunha páxina, vale? Pero o que sí que me sorprende é un goberno cos medios que gasta no seu equipo, con contratacións externas, como gasta, para redes, etcétera, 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 que cargue na súa intervención sobre unha páxina. Bueno, aquí a xente terá dereito a dar a súa opinión libremente. Menos mal que hai xente que exerce, ademais, ese dereito e que, polo tanto, lonxe de desinformar, como vostedes queren desacreditar, eu creo que, desde logo, é todo o contrario. Por lo tanto, vostedes que financian medios, que vostedes escriben, ademais, e financian con cartos públicos, incluso mandándolle literalmente o que teñen que poñer, literalmente, e que aparece tamén, incluso nas casas, así de claro, de que me están falando? De verdade, teñen algo de unhas mínimas normas de democracia e que, desde logo, asuman que hai moita xente nesta vila e neste concello que non pensan como vostedes e teñen dereito a non facelo. Teñen dereito a non facelo. Por lo tanto, teña un mínimo respeto por eles. Mire, os precios debería coñecelos e os prazos son os que son. E descubriu-no agora, cando xa caixa está na última parte este mandato. Entón, cando nos gobernábamos, non había prazos. Cando nos iniciamos este expediente, que nos podíamos saltar todo pola torera, como vostedes lle decían a AMPA, lle decían públicamente, pero que dixeron vostedes na hemeroteca? Entón, daquelas para nós non había prazos e para vostedes hai todo. Home, claro, porque usted me dio da AMPA e eu es que non me podo creer. Sinto, non me podo creer o que vostede dixo aquí en representación da AMPA, que están encantados con vostede. Non mo creo, e que están encantados con este tema, non con vostede, ten razón, que están encantados, ten razón. Están encantados con este tema, non mo creo. Non quero que haxa interacción. Vaya por diante. Por lo tanto, mire, aquí hai unha cuestión, os prazos son os que son, pero desde logo os prazos... Turno para Alba, ten a palabra. Nada, di que o van a facer neste mandato. Home, só faltaría que non o fixeran. Despois de, no ano 2018, el PP exige a actuación de unha pérgola na zona infantil de Xesús Gormar. Claro, é que desde 2018 xa choveu, e desde que estamos tedes aquí tamén choveu. O que sí que teñen que explicarlle a todos os larinenses, os veciños e veciñas, é porque temos que pagar unha competencia impropia, como xa dixo o compañeiro do BNG, e non o fai quen o ten que facer. E insisto, se isto se fixese cando se tiña que haber feito, non estaríamos hoxe aquí falando outra vez da coberta do Xesús Gormar e falando outra vez da subida de prezos do material. Nada máis. Moitas gracias. Turno para o señor Cuña, ten a palabra. Eu creo que, concelleira e señor alcalde, eu creo que isto resolvíase facilmente dicindo, miren, hai cousas que non salen como un quere, por diferentes circunstancias. A verdade, atopámonos con atrancos no camiño ou non supemos, en este caso concreto, facelo mellor, imos intentar solventalo dunha vez, pero é certo, un pouco de autocrítica, concelleira. Quer dizer, un pouco de autocrítica, porque estamos falando, mire, o que decía Alba Forno é concretamente do pleno do novembro do 2018, xa 5 meses das eleccións municipais nas que vostedes andaban con esta cuestión exixindo. 2018, digo para que sume ben os anos, non?
E mire, é tan evidente que en esta cuestión non fixeron as cousas ben. Insisto, non quero utilizar unha linguaxe que poida parecer alterada ou ofensiva neste caso. Non fixeron as cousas ben, meteron a pata, non estiveron á altura das circunstancias. E non todo, señora concelleira, non todo sae ben en política, de vez en cando. Pero é unha cuestión, vostede di, a culpa é do redactor do proxecto que non puxo os precios en función de como está o mercado. Vostedes son os responsables, dixo que non o facía o participante de contratación, que era o redactor do proxecto, digo, eu o que lle digo é que vostedes, diante do pobo de Lalín, son os responsables políticos desta circunstancia. Eu sei, non lle vou decir, porque podería parecer prepotente que coñezo mellor como funciona a administración que vostede, ainda que teño un pouco máis de experiencia xa, lóxicamente, pero polo menos coñecémola os dous igual. E sei que pasa nos departamentos moitísimas veces. E aquí as cousas non se fixeron ben. E os responsables políticos son vostedes. E a utilización política que fixeron desta cuestión, a mí non se me ocurriu facela en ese grado tan absoluto como que o señor Crespo, sendo xefa da oposición, se vai coa AMPA, a Delegación Territorial de Educación, a contarles non sei que. E non me diga que a AMPA está contenta, porque é absolutamente irracional que unha AMPA, que é unha obra que podía estar perfectamente no ano 2019, non vai estar, presuntamente, hasta o ano 2022. Se a AMPA está contento con esa circunstancia, eu, a verdade, é que non entendo absolutamente nada. E despois, é certo que non houve un mal rollo en esas reunións que tivo vostede de 2 horas, das que estuve absolutamente informado, pero si é certo que sabe que houve tiranteces, porque é certo que moita xente non sabe como funciona a administración, pero si sabe que algo que están vostedes dicindo que iba a estar no ano 2019, que non este ata o ano 2022, moi normal polo menos non é. Polo tanto, autocrítica, teñan humildade e díganlle a comunidade educativa do Golmar e o conxunto do pobo de Lalín que, por desgraza, non sempre salen todas as cousas ben. Este é un exemplo claro de que aquí isto non saliu ben. E creo que estou sendo bastante educado na resposta. Nada máis. Moitas gracias. Para terminar, pois, dicirlles que, hombre, Begoña non estuvo no anterior mandato e, polo tanto, non sabe o que aquí se falou nese aspecto. Perdón, quero... A ver, eu escoiteinos e non interrompen a ninguén. Digo que Begoña non estuvo no anterior mandato e non sabe como nós, como pode ser Maripaz ou eu, ou Eva, ou Raquel, non sabe, ou Marisa, non sabe o que falamos. Eu creo que isto é un tema sobradamente debatido, é suficientemente debatido. Obviamente, esta historia pois pudémola haber feito de outra maneira, pero eu para nada rechazo facela da forma que estamos facendo. Miren, é certo que nós presentamos unha moción, cando éramos a oposición, pedindo que se fixera isto. E non é menos certo, señor Vilariño, que esa proposta nosa foi aprobada por unanimidade. Unanimidade. Quero dicir que os señores de Compromiso e os señores do Bloque, e tamén os do PSOE, pois, digamos, son corresponsables de facer isto en vez de facelo a Consellería, vale? Que ten que quedar claro. Son corresponsables... Perdón, home, eu quero, se aplicamos unha coherencia, Paco, eu escoiteiche dicir as barbaridades que dixeches aquí sin imputarme, sin inmutarme. Entón, a ver, vostedes puderon haber votado en contra. Perdían a votación naquel momento, pero puderon haber votado en contra. Pero cada un ten que ser responsable do que vota. E, polo tanto, vostedes votaron a favor. Polo tanto, non veñan con esa monserga de que tiña que facer a Consellería de Educación e que é unha vergonza. Non é absolutamente ninguna vergonza. Abel Caballero en Vigo fai cousas nos colexios con convenios ca Xunta sin ningún problema. Había que facer o convenio. E nós, desde que chegamos aquí, eu podo asegurar que axilizamos todo o que estuvo nas nosas maus, pero tuvemos serios problemas administrativos. Primeiro, e vostedes sábeno, ou deberían saber, pero ás veces queren evitar e queren obviar o que é obvio. Primeiro, en intervención non querían que nós financiáramos eso. E puxeron todo tipo de atrancos. Sabes que significa todo tipo de atrancos? Todo tipo de atrancos. Perdón. Puxeron todo tipo de atrancos porque en intervención non querían que nos financiáramos eso. Pero había un acordo unánime da corporación. E un acordo unánime da corporación para min está por encima
do criterio do interventor, do secretario e de quen sea. Outra cousa é que eles fagan os seus informes por escrito e como é debido. Teñen todo o dereito do mundo, pero nós tamén temos todo o dereito do mundo. Os políticos somos nós. Carvías aquí dá a sensación de que os políticos son os altos funcionarios. Non, os políticos somos nós, para o bo e para o malo. Por lo tanto, eu entendo que a intervención nos puxera a diputar a trancos e cada vez que nos puñan a tranco fomos solventando. E Begoña, a cantidade, empezou con isto, Eva. O que se moveu foi a delegación, co subdelegado. O subdelegado alucinaba co que nos pedían aquí. Entón, o traballo que nos dou mover eso e moler eso non vos podedes imaginar. Ahora, era un compromiso noso, donde, cando chegamos aquí, Eva, non me fagades tertulias, era un compromiso noso, e cando chegamos aquí, tiñamos unha patata quente encima da mesa que hai que resolvelo. E conseguimos resolvelo, buscarlle fórmula. Sin que a intervención se opoña, pero dando máis voltas con muiño en bao. Pero arreglámolo. Cando chegamos aquí, se nos dixo que era imposible legalizar o conservatorio. Legalizámolo. Cando chegamos aquí, se nos dixo que non podíamos firmar ese convenio. Firmámolo. E vais executar. Entón, quero dicir que fixemos un traballo de chinos e vostedes poden dicir o que queiran porque no fondo, no seu momento, naquel momento, pois metemoslle unha leche desde a oposición, aproveitando que non tiñan maioría. Entón, claro, eu entendo que vostedes se reboten, pero o traballo que fixemos para cumplir ese acordo foi impresionante. E ao final, que é o importante desto? Que se vai executar. Oye, que houve unha baixa que está ocurrindo en moitos concellos que hai pliegos que quedan desiertos. Hai pliegos que quedan desiertos, moitos quedan desiertos, aseguro eu. E aquí, pois, non é unha excepción. E, polo tanto, pois, miren, nós vamos a facelo, obviamente, cun retraso considerable, pero gracias por dalo feito con este retraso. Porque cando chegamos aquí, a opción era non, non, non. E agora a opción é sí, sí, sí. E se non fora por este problema, xa o tiñamos resolto. Se non fora porque quedou deserto. Vamos para diante. Vamos a votalo. A ver. Expediente de modificación de decreto é o punto 4. É o punto 4. Votamos, por favor. Mariludo, non me sale aquí. Ahora sí. Aprobámoslo queda aprobado por unanimidade. Tanto debate para votar a favor. Eu que dixen defendo que é absoluta a verdade. Pero non se dá, pero Rafa, pero non vos dades conta que se pudéramos facer o primeiro ano non esperábamos a este. Ou pensa que somos parvos. Había crédito, había todo, o que había uns atrancos de intervención brutales. Eva dou máis, cando Eva era delegada, dou máis voltas con muiño, foi a Pontevedra 3 veces ou 4. O que estamos dicindo que as exixencias que se lle facían a outros parece que agora é porque hai... non, pero eu acepto que nos fagades exixencias, eu acepto. Outra cousa que meten... Pero as exixencias que nos estades facendo a nós eu aceptoas, pero tamén me defendo, vale? As exixencias que me facedes a nós tamén as acepto, pero nós temos que defendernos, porque primeiro Eva e despois Begoña traballou nesto porque hai unha cousa clara, e é que a intervención non estaba fora de todo, no seu razonamento, porque, bueno, sí que pasou, non estaba fora de todo, e polo tanto a intervención tiña parte de razón, claro. Os dous, primeiro Fidel, pero Fidel, o que nos exigeu Fidel foi o convenio, por eso empezamos co convenio. Temos o convenio por culpa de Fidel. Imos co punto, eso queda aprobado por unanimidade, César. Imos co punto 5, é o 5, non? Aprobación inicial de estrutura de costes, estudio de viabilidade económico-financiero e os anteproxectos de obras en relación co contrato denominado Xestión Integral do Servicio de Abastecimiento de Auga. Ten a palabra, Teniente Alcalde. Bos días. Bueno, pois, como sabedes todos, ten que volver este expediente aquí ao Pleno. E aquí ven a estrutura de custos e o estudio de viabilidade do
servicio da concesión, do servicio da auga e saneamento. Como xa foi no anterior expediente, pois foi un documento xa que está consensuado por todos os técnicos, tanto da Casa como das dúas asesorías externas, ETEGA e IDON, e tamén, pois, bueno, non pode ser de mencionalo porque a corporación, tanto da outra vez como desta, pois, pero desta máis todavía incluso, pois agradecer a vosa lealtade e a vosa comprensión ante a resposta que tuvemos do Tazgal por admitir a trámite o recurso especial en materia de contratación que había presentado Viacua e, bueno, pois fostes unha vez máis pois collidos da man co Goberno neste expediente. Para volvelo a presentar e iniciada de novo esta licitación, pois tívose totalmente en contra tanto as consultas e as apreciacións que ao longo do plazo que estaba marcado na anterior licitación dos posibles licitadores, que foron moitas as preguntas que foron presentando na plataforma. Entonces, pois, tivéronse todas en conta, así como tamén se tiveron en conta as alegacións que había presentado Viacua presentadas ante o Tazgal, pois tamén se tiveron en contra, e así mesmo tamén se tiveron e se contemplan tamén a través deste estudio de viabilidade e a estrutura de costes, pois as novas situacións que ao longo destes meses pois que foron xurdindo, tales como o aumento do coste da enerxía, que tanto vai a afectar nesta licitación, como o aumento do costo de persoal, o aumento dos costes administrativos e incluso se inclúe tamén o alquiler desa nave, o aumento do costo dos reactivos e o aumento das analíticas, inclueuse todo nesta nova expediente que se está iniciando hoxe neste pleno. Independentemente dos gastos que xenera propiamente a xestión do servicio, tamén se consideran os costes de execución das acometidas que na anterior licitación pois non figuraba. Polo tanto, parécenos que debería de salir, pero como xa na anterior licitación xa o alcalde xa había anticipado que este tipo de licitacións non están libres de moitas liortas e de moitos intereses, intentamos e fixamos todo o posible para que este pudera sair. En eso estamos a traballar. Prevese, no que respecta aos ingresos, un incremento tamén dos ingresos pola execución das acometidas e dos contadores. Entonces, bueno, pois vamos a partir de hoxe que presentando no pleno pois que se poidan cumplir os plazos de publicación no BOE, de mandalo tamén á Xunta Consultiva e calculamos pois que no plazo de 2 meses estarían condicións xa de cumplindo todos os plazos establecidos legalmente de volver a traelo a pleno. O plazo inicial da duración da recuperación da inversión está fixado e así está calculado en 20 anos, cunha posible prórroga de 4 anos. A estrutura de costes sigue a estrutura de ítems proposta polos operadores consultados, que foron 4, e aproxímase a esa media aritmética destes 4 operadores. Polo tanto, hai unha coherencia entre os operadores e a estrutura de costes. Nesta primeira intervención, pois non teño máis nada que aportar. Gracias. Moitas gracias, Eva. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, bueno, como me vai sobrar tempo neste tema, vou dedicarlle uns segundos ao tema anterior. Só apuntar, polas intervencións que fixeron fora xa do debate e despois de votar, a incompetencia do seu goberno costounos os veciños de Lalín 35.000 euros máis. Non só que pagamos o gasto nunha competencia impropia, sino a maiores 35.000 euros máis por non telo sacado nos prazos que tiñan que ter sido. Isto eu creo que é importante que se saiba. E pois, hombre, o tema dos atrancos. Claro, eu de verdade estou sorprendido, non? A nos cousas que nesta casa nos decían que eran imposibles, aí sí que teñen razón vostedes, con vostedes son posibles. E a min isto é algo que me fai reflexionar e que obviamente, pois será algunha vez digno de estudo, non?
O tema da auga, bueno, pois a posición do BNG é clara, non? Nos xa os puxemos aquí en varias ocasións que nos gustaría municipalizar este servizo. Evidentemente, por as circunstancias, por como funciona a administración e as trabas que ten, pois é algo que cando nos iniciamos este proceso, os técnicos da casa, pois nos lo situaban como algo terriblemente, dificultoso facelo, e en todo caso iniciamos un proceso que vostedes tamén, enlazando tamén co anterior, non? Que, pois nos teñen posto de volta e media no sentido de que tardábamos non sei que, un proceso que vostedes viron que dá un auténtico traballón, do que eu non dubido que vostedes traballaron moitísimo nel, pero que, benvidos á realidade da administración. Un partido como de vostedes, que leva gobernando aquí toda a santa vida, agás 4 anos, e que parecía que eran descoñecedores de como isto funcionaba, e agora topáronse coa realidade, e claro, a posición que tiñan con nós non é que non só a nós nos exixían que isto tiña que estar adxudicado, senón que, insisto, como no anterior caso, unha vez pasado o mandato, o ecuador deste mandato, pois volve a pleno, non? E nós, dixo a tenente alcalde, nós, lonxe de ter posicións, pois destructivas, pois optamos tamén por ter unha posición constructiva, e creo que iso é innegable, e tamén entendemos que nós temos posicións constructivas cando por parte do goberno se poñen as circunstancias para que iso sexa así, como entendemos que neste caso é. Nos agardamos que desta vez vaya, efectivamente a situación cambiou, que o que, agardamos que por esta vez este solucionado as eivas que tiño anterior e que foron motivo de recurso, e que, en todo caso, tamén o tema, tanto no que a estrutura de costes como o estudo de viabilidade, pois se adapte a nova realidade, unha realidade que eu tamén non sei onde vai levar a administración como isto siga funcionando nestos termos, non? Por lo tanto, pois nada, a ver se nos queremos que esta situación se normalice, é totalmente unha situación para nós anómala, que non pode persistir máis no tempo, e que en todo caso tamén agardamos que mellore o servizo en varios sentidos, non? Gracias, Paco. Por parte vosa, ten a palabra Cristóbal Fernández Vázquez. Sobrou un minuto, casi dos. Un milagro. Para o seguinte conta. Un milagro. Un milagro. Pero despois de cando fale tamén se vai contestar. Perdón. Dúas ou tres cuestións que queremos un pouco puntualizar. Lévase conxuntamente a aprobación inicial da información pública tanto da estrutura de costes como do estudio de viabilidade, ainda que teñen plazos de exposición ao público distintos, isto mellor pode ter algún problema, porque se hai que modificar a estrutura de custos, ben por algunha alegación ou por algunha indicación ou resolución da Comisión de Precios, pois eso podría significar que haxa que modificar tamén o estudio de viabilidade, entón habría que empezar de novo o estudio de viabilidade. Creo que pode ter ese problema que, de feito, creo que xa reflite en algún momento nos informes os técnicos municipais. Na estrutura de costes, hai algo que nos chama a atención, que é a limitación de responsabilidade da empresa, que se bota valos fora totalmente. O que ven é dicir é que o que fan eles basas en información e datos proporcionados polo Concello, que eles que non fixeron ninguna auditoría externa, independente, e que, polo tanto, o cliente acepta que IDO non é responsable de nada, absolutamente nada. Parece un pouco forte, non sei se é que iso quedou aí de algún outro contrato ou de algún outro documento, pero, de logo, parece bastante forte que eles non teñen responsabilidade ninguna na elaboración desta estrutura de custos. De feito, o que si se ve nesa estrutura de custos é que non debía estar moi ben feita na anterior, porque de 11 conceptos que aparecen na estrutura de custos, a maior parte deles, salvo 3, sufren variacións moi significativas. En canto ao estudo de viabilidade, xa decían todos, digamos, os licitadores, no seu momento, cando isto sale a licitación, que as contas non daban de ninguna maneira. E, efectivamente, comprobouse que non daban, e, de feito, agora, como xa se dixo aquí, incrementaronse os costes de enerxía eléctrica, de personal,
de xestión de lodos, de costes reactivos, de controles analíticas, etc., de gastos xerais, etc. Por lo tanto, tamén non estaba moi ben dimensionada este estudio de viabilidade. Pero tamén me chamou a atención que na propia exposición que nos fixeron aquí neste salón de plenos non se vían moi seguros de que isto ainda fora a ser definitivo. Sei que casi viñan a decir que pode haber posibilidades de que volva a pasar o mesmo, de que nos devolvan por segunda vez o touro aos corrais, non? Entón, pois, eso é un pouco preocupante. Non quero, lóxicamente, non teño capacidade para decir esas empresas que son boas ou non son, pero de verdade que me sorprendeu un pouquiño que non estaban moi confiados aínda en que isto fora definitivo. E, finalmente, no anteproxecto de obras que aparecen aí, que hasta ahora non me fixera moito neles, pero hai unha serie de proxectos que vai haber que mirar un pouco con lupa, porque as inversións que se propoñen en determinadas parroquias collense uns núcleos illados, ou, en fin, non sei como se elixeron estas obras, pero non parece que sea moi afortunada esa elección. Non sei definitivamente cales incluirán nos seus investimentos a empresa adjudicataria, porque evidentemente estes proxectos sobrepasan bastante a contía que se lle exixe para investir, que son 1.800.000 euros. Pero creo que non están, non sei, a elección desos, creo que é máis que discutible, pero, bueno, falarase no seu momento deste tema. Nada máis. Gracias, Cristóbal. Rafa, ten a palabra. Sí, eu creo que este contrato, señora Teniente de Alcalde, é demostración palpable, vou falar en termos políticos, non técnicos, de como funciona un grupo de persoas cando non ten o poder e como funciona outro. É dicir, vostede sabe que o grupo que eu represento, tamén os demais, pero eu falo lóxicamente polo meu, colaboramos dende o primeiro minuto asistindo ás reunións, tendo unha actitude constructiva, entendendo a inmensa dificultade e magnitude dun proxecto como o da auga, mentes que no pasado mandato vostedes está recollido en prensa ameazaban con accións judiciais por esta cuestión, por non ter este contrato feito, non? Bueno, eu non sei se nos pecamos de vos ou os intelixentes eran vostedes sendo oposición. Eu insisto que en este tipo de cuestións vostedes van seguir tendo o noso apoio, porque consideramos que é absolutamente necesario para o futuro do pobo de Lalín, e tamén dicirlle que terán a nosa colaboración sempre que vostedes o precisen e nos chamen, non? Pero quero que teñan en conta as palabras do que acabo de decir. Eu coñezo a complexidade do contrato de auga, inmensa complexidade. Creo que é un tipo de contrato, enténdaseme ben o que vou facer, que debía estar por riba das liortas políticas e que debería partir máis que nada, sobre todo, de cuestións meramente técnicas. Vostedes non o quixeron facer no pasado mandato e, polo tanto, non entrar en disquisicións do que se está facendo. Eu teña en conta que isto en outros concellos pasou moitísimas ocasións, os tremendos casos de corrupción que houve polos inmensos intereses que hai en contratos tan importantes, e, polo tanto, insistir dende a crítica da súa actitude pretérita, afirmarlle que esta oposición é responsable e que seguirán contando coa nosa colaboración en temas tan trascendentais como un contrato das dimensións e das cuantías que eleva este contrato de auga. Gracias, Rafa. Ten a palabra o Teniente Alcalde, María Paz. Moi ben. Bueno, en relación ao bloque e a compromiso, pues, bueno, seguir mantendo e agradecendo esa disposición, decirlle ao señor Cuíña que, bueno, os tempos evolucionan, as persoas tamén vamos mellorando, entonces, pues, bueno, parabéns por esa cordialidade institucional que temos nun tema importante como este. Cuestión máis técnicas que planteaba o Partido Socialista, bueno, vou intentar explicarlle un pouco, pode ser, Tobi, comparto contigo que eses datos, pois a mellor a redacción non está ben explicada, a mellor falla un pouco neso, pero quero pensar, e así debe de ser, que se refire a que os datos foron facilitados neste novo estudio, nesta nova estrutura de costes, tanto polos que tiñamos nós aquí,
como os que lle requerimos tamén á empresa, que neste momento está sendo a actual concesionaria do servicio, porque si ben é certo, creo recordar que xa o habíamos comentado, que había algúns cálculos que non se correspondían. Despois, polo que respecta a temas xa máis económicos, pois sí, tamén se considera, e así está recollido tamén, que se suprime unha partida asignada ás melloras en obras de execución que está non estaría calculada, pero sí que se mantén esa partida de 10.000 euros para futuras adecuacións na rede, eso sí que está recollido. Tamén se prevé unha partida no contrato de 60.000 euros aproximadamente para o que é a instalación e renovación de novos contadores municipais. Eso tamén podría redundar, quizá, neses datos que tomaron como referencia. E o que pode ser máis importante, porque realmente de aí vai a depender a vixencia desta licitación, é que o incremento que aparece nos ingresos, tendo en conta o que significa a execución da acometida e máis dos contadores, que está aproximadamente calculado en torno a 12.500 euros anuales, concretamente 12.618. Polo tanto, dos cálculos que é co que traballamos, logo a mellor nos levamos algunha sorpresa, eses ingresos cubrirían a necesidade para ter o servicio, a xestión do servicio en torno a 1.211.000, pois con solvencia suficiente. Entonces, tanto o servicio de abastecimento como o de saneamento ten que ser, non debería de revertir. Claro, son cálculos, tamén creo que o mesmo día que nos los puxeron aquí, eles mesmos consideran, entonces daí tamén ven ao mellor un pouco a incerteza destas dúas asesorías, porque esta situación na que estamos non deixa de ser unha situación coyuntural, sobre todo o que significa... Gracias, Paz. Paco Vilariño ten a palabra. Non. Sigo acumulando. Cristóbal. Rafa. Perdón. A palabra. Vale. Entón pasamos a votalo. O que decía Tobi ten razón no sentido de que eu a eles mesmos na reunión non nos vi moi convencidos de que non volva a pasar o que pasou. Pero aquí hai unha desgracia, e é que as concesións que temos os concellos en xeral temos moi poucos datos, e quen teñen datos son as empresas concesionarias. E iso non pode pasar. Por lo tanto, eu pasado isto, se se pode, gustaríame meter a unha empresa, unha persoa que controle todas as concesionarias, a dos xardís, a da basura, a tal, que as controle para ter os datos que temos que ter nós, porque isto pasounos, porque nós non lle pasamos a idón, pasamos os datos que tiñamos, pero parece que non coincidían ca realidade. E iso é imperdonable pola nosa parte, tamén imperdonable por parte da empresa que o estaba executando. Pero, en todo caso, nós tiñamos que ter unha persoa que estuvera exixíndolle, porque nós, cos funcionarios da casa, non damos. Sencillamente non se dá. Vamos a votalo. Votamos. Moitas gracias. Perdón. Non está a luz. Apróbase por unanimidade, César. Falta Mariluz. Imos co expediente número 6. Declaración de obra de mellora na coberta da igrexa parroquial de Votos como obra de especial interese, utilidade pública, bonificación do ICIO da mesma. O concelleiro que ten intereses cruzados ca asociación, José Cuñarro Torres, ten que ausentarse porque así yo fixo ver o secretario que non podía participar nin no debate nin na votación. Vamos co asunto este, ten a palabra a concelleira de Urbanismo. Sí. Ele é presidente da asociación. É o presidente da asociación que vai facer a obra, que ha pedido a licencia de obra que se lle concede. Eu son presidente do grupo empresarial de licencia que está
levamos as cousas a un límite do absurdo, señor secretario, respetando o seu criterio. Gracias. Vamos, Raquel Lorenzo, concelleira de Urbanismo, ten a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. Antes de nada, permítame explicarlle unha cuestión que vai axudar un pouco a comprender o expediente e a decisión que se toma con esta tramitación de declarar as obras da Igrexa de Votos como obras de especial interese municipal e con elo poderlle aplicar a bonificación do 95% no imposto municipal do ICIO. Aclarar que se estas obras as acometese a Igrexa para arranxar un local dedicado ao culto, como é o caso da Igrexa de Votos, tería unha exención total de impostos reais e con elo do ICIO, imposto municipal, como xa saben, de obras e construcións. Esta exención ven desde hai moitos anos, ven froito do concordato Estado Santa Sede do ano 79. Neste caso, o promotor da obra da reparación de edificio religioso onde teñen culto os veciños devotos non é a Igrexa, senón a Asociación de Veciños desta parroquia, polo que non se poden acoller a esta exención total, pero sí se poden acoller a exención do 95% de ICIO por tratarse dunha obra de especial interese municipal. E nós, igual que vostedes, entendemos que é unha obra de especial interese, por varios motivos, porque se trata dun importante patrimonio cultural no noso concello. Está catalogado tanto no Catálogo de Patrimonio de Galicia, que ven a nombre da Igrexa de San Juan, como no noso Pexón. Tamén é un ben que está no noso libro. Segundo, porque é un lugar de culto de unha das parroquias máis grandes do noso concello, e que é un lugar de referencia para moitos veciños. E terceiro, porque a actuación dos veciños ao final redunda nunha conservación dun ben que está ao pé do Camiño de Santiago. E, por tanto, creo que debemos conservar no mellor estado posible. Partindo destas premisas que acabo de expoñer, entendemos que a conservación deste edificio, a través das obras que se van a cometer na mellora da cuberta, creo que non só van a redundar nunha conservación dun rico patrimonio da Igrexa románica, é máis, nesta igrexa, por se non o saben, conta con 2 retablos importantes do século XVIII. Entón, tamén sería un motivo a maiores. Entendemos que esta bonificación que solicitan os veciños devotos a través da súa asociación como promotora da obra é de recibo e que ademais conta cos perceptivos informes de Tesorería Municipal favorables. Nada máis. Gracias, Raquel. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. É que se me fastidiaron con Pepe Primo fora. Culpo ten culpo secretario. No, en todo caso, xa non vou dicir o que iba a dicir. Unha reflexión, non, a mí pareceme ben que quero dicir, non sei. Eu non vou aquí comentar o que fai ninguna asociación, faltaría máis, non está no ámbito, nin creo que deba ser así. O que, como reflexión, é alucinante ver como a administración sigue tendo a Igrexa financiada, sigue tendo a Igrexa cubríndolle os seus gastos e sigue tendo a Igrexa sin pedirlle absolutamente nada a cambio, non? É triste. Quero dicir que vai moito máis alá a reflexión do que aquí estamos aprobando, non? Porque dicía Raquel, claro, que aquí hai a bonificación do ICIO e que se o pedir a Igrexa sería o 100%, é que é unha tristeza hospital. Que é certo, non, que é certo, desto algo sei, non? Pero digo que é terrible ver como as arcas públicas siguen engordando a Igrexa sin nada. Bueno, en fin, nada. Gracias. Cristóbal, ten a palabra. Brevemente, na comisión fixeron unha pregunta de quen facía a obra, o quen a promovía, vamos. E era unha pregunta que sei que o concelleiro ausente tomou como a mal. Era porque isto pasa moitísimas veces e a veces a empresa que fai a obra cobra, digamos, no seu presupuesto, no seu orzamento, ten unha cantidade para a licencia e cobra esa cantidade e despois quen consigue a exención non ve nada deso. Era simplemente por esa cuestión.
non facía falta justificación ninguna, polo menos pola nosa parte, fora do tema de que debería ser o obispado, polo menos, que na fixera, ou polo menos que participase neso, pero a partir de aí, pois, se alguén, xa non discutamos se son por razóns de lugar de culto, que a min eso non me valería, porque o lugar de culto pode ser calquer outro, pero, bueno, é un ben patrimonial e, polo tanto, é interesante conservalo. E se vai por iniciativa dunha asociación, pois, moi ben, na Limbermés estamos intentando facer o mesmo cos muiños e tamén solicitamos esa bonificación. Entón, desde punto de vista non é necesario ningunha justificación. Parécenos ben e, bueno, pois a asociación con algunha aportación propia ou simplemente ca subvención da administración pois consigue que se conserve este ben, porque arreglar a coberta é fundamental para conservalo, pois por nós non hai ningún problema, vamos a votar a favor. Gracias, Cristóbal. Rafa, ten a palabra. Sí, concelleira, eu creo que dá para un amplísimo debate esta cuestión da relación entre a Iglesia e o Estado para este tipo de cuestións. Estou de acordo. Sobre todo estando xa no século XXI, porque parece que estas cuestións son máis das épocas do cesaropapismo que da agora mesmo. Dito iso, o noso grupo evidentemente vai apoiar, porque é unha iniciativa da Asociación de Veciños. Sentimos, e teño que dicilo, que o Bispado non teña a xenerosidade de facer aportación en esta cuestión a un ben patrimonial que é privativo da Igrexa Católica, neste caso, e dicirlle que algúns pensan que dende outras esferas, refírome dende o máis alá, poden gobernar cos intereses dos que estamos aquí a pé de terra, e que ese tipo de circunstancias teñen que mudar dunha vez porque son propias de sociedades rancias e anquilosadas, e que eu non entendo porque, dende un punto de vista obxectivo, un concello con cartos públicos ten que facer este esforzo, que podo entender un momento dado, e empresas ao mellor que xeneran 200 postos de traballo, pois si teñen que pagar este tipo de impostos que tamén son moi importantes para a subsistencia da sociedade. Insisto que dá para un debate moi amplo, nós imos a votar a favor, pero sí que quero que quede no aire o cinismo de algunhas actitudes e non precisamente dos que estamos aquí en este pleno neste momento. Gracias, Rafa. Ten a palabra Raquel. Sí, eu creo que non cabe decir nada máis. Estamos todos a favor. Votámoslo entonces, votación. Votemos. Paz. Mira, me sabe metida a mí, que se sabe. Marisa, non me dá aquí o teu voto. Agora sí. Votos emitidos 18, a favor os 18, apróbase por unanimidade, César. Imos co punto 7, proposta festivos locais para ano 22. Ben, como xa debatimos suficientemente este tema, pois eu creo que xa queda claro, entón é mellor non debatir nada. Os festivos locales do ano que ven, lunes e martes dos Dolores, estamos todos de acordo? Non? Que conste que eu opino como todavía, pero xa dixen que ou hai unanimidade ou nada, que eu xa non me meto máis fregado. César, aprobamos que el lunes e martes dos Dolores, que non sei que día cadran do ano, telo por aí. É o primeiro domingo, a festa son o primeiro domingo despois do 18. Canto? Tan tarde? No, 20 acá. A ver, as festas de Lalín, seino por experiencia, son o primeiro domingo despois do 18. O 18 é domingo? Pois o 18 e domingo son ese día. Seguro? O sea, o primeiro domingo despois do 18, salvo que sea 18 ese domingo. Vale, por 26 e 27 de setembro do ano 22. Aprobamos os festivos locales, votamos. No,
Falamos de non intervir, pero se queres intervir non hai problema. Que falamos de que ao non haber unanimidade, que deixámoslo como está e listo. Sí, pero... Sí, lunes y martes de los Dolores. Pepe Primo, Pepe Primo. As festas son seguro despois do 18. 26 e 27, lunes e martes. Vale. Esta non é que eu pensei que era o primeiro domingo por o 18, pero se o 18 era domingo, que xa era ese domingo. Vale. Bueno, o normal era as festas, xa non sei para que puxemos eso, o normal é que fora, imagínate, o segundo domingo ou o terceiro domingo de setembro e acabouse. Porque os Dolores un día son, hai 2 semanas entre o Monserrat e os Dolores, ás veces hai só unha semana. Entón, pois o normal é que o Monserrat fora o primeiro domingo do mes de setembro e os Dolores foran o segundo domingo e xa estaba, acabábase a historia. Bueno, aprobamos eso, a ver, de tener votación. Votos emitidos 17 e 17 sí, non hai abstencións. Apróbase por unanimidade. Non me deixa a mí. No, a mí non me deixa. Agora non te deixa porque tuve un amiga aberto. A ver, repetimos a votación. Espera, déixame ver como fago aquí. Se pode repetir a votación. A ver, espera, vamos a ver. Espera, segunda votación. Votemos, por favor. Votemos outra vez. Non, porque ti non pisaches, que non pisas a tempo. Non lle darei ben. Pois tens que mirar aí. A ver, falta Ana Belén por votar. Aquí non me sale que falta. Falta Ana votar e César. Ahora sí. Votos emitidos 19, sí 19. Apróbase por unanimidade. Vamos a... No punto 8, moción do Grupo de Goberno para solicitar a FEGAN que os concellos galegos lle dediquen un espacio público a Laxeiro con motivo do ano 22, ano laxeiriano. Ten a palabra a concelleira de Cultura, Begoña. Bueno, pois esta é unha moción para solicitar a FEGAN que os concellos galegos se lle dedique un espacio público a Laxeiro por motivo do ano 2022, ano laxeiriano, onde a Real Academia Galega de Belas Artes acordou xa o 26 de xullo do 2021 e así anunciaba en Lalín o seu presidente Manuel Quintana Martelo cando celebramos o cabo de ano de Laxeiro. Díxonos que ao longo do ano 2022, en especial o Día das Artes Galegas, que é o 1 de abril, que se homenexaría a Laxeiro. Dende logo que para Lalín foi e segue sendo unha gran noticia, porque a pesar de que nós xa vimos homenexeando a Laxeiro ao longo de varios actos e exposicións, sin ir máis lonxe, pois este ano se lle fixo tanto o cabo de ano, máis unha pequena homenaxe, e tamén se inaugurou a Bienal fai pouco. Dende logo que o ano 2022 vai ser para Lalín moi importante, porque vai a colocar a Lalín no punto de mira do mundo das artes, posto que, como xa anunciou Quintana Martelo no 25 cabo de ano, diante do alcalde, do presidente do Parlamento, do secretario xeral e tamén de outras autoridades, que Lalín será o lugar elixido para celebrar os actos do Día das Artes Galegas, que é o 1 de abril do 22, como tradicionalmente se ven facendo, elixindo a localidade de orixe da figura homenaxeada en cada edición. A Xunta de Galicia tamén se sumará a promover e a homenaxear a Laxeiro durante o ano 22, e así tamén o anunciou o conselleiro na inauguración da Bienal. Por tanto, nós o que tratamos con esta moción é que transmitirlle que a FEGAM que lle inste a todos os concellos que na medida en que cada un poida que homenaxe a Laxeiro dunha maneira ou doutra, para que polo menos teña presencia en cada un dos concellos. Trátase basicamente dun xesto simbólico, pero creemos que desta forma que se colocaría a Laxeiro dun xeito significativo para dar oportunidade para que todas as institucións e entidades nos impliquemos para contribuir na medida das nosas posibilidades e agrandar o coñecemento deste artista irrepetible que deu Galicia
como foi Laxeiro. Entón, pois, simplemente eso, instar aos concellos a que, na súa medida, que poñan o seu grauciño de area para homenaxear a Laxeiro. Gracias, Begoña. Turno... pero... No, pero espera, que teño que volver a ver. Sí. Quería empregalos tamén porque, bueno, como no anterior punto, pois Paco tamén o empregou, neste caso, pois tamén o quero empregar eu, o tempo, pois, será para iso. Entón, quero deixar claro que simplemente, pois, que con respecto ao tema do Golmar, que un dos motivos importantes porque isto se retrasou foi porque unánimemente se acordou no ano 2020 que a modificación de crédito que xa estaba feita e ese expediente que xa estaba preparado, pois que eses cartos foran destinados para o tema do COVID, vostedes o saben perfectamente, oxalá soubésemos e puidésemos adiantarnos o que iba a ocurrir agora despois de 2 anos e que iban subir eses prezos. Dende logo a nós non nos fai ningunha gracia que teñamos que poñer 30.000 euros máis. De todas formas, temos que dicir que tamén fixemos distintas xestións para que a Xunta de Galicia tamén puxera non solamente no Golmar, senón noutros concellos ou noutros colexios cartos para poder facer pequenas obras e grandes obras que xa se están facendo. E dicirlles que, bueno, que nós non vamos a facer política con este tema, nós aquí a política é moi bonita e a belborrea é moi bonita en política, que a vostedes é o que máis lles gustan. A nós é a nivel política local, en política local, sobre todo, para que se utiliza a política é para traballar, é para ver que os traballos quedan feitos, que ao final é o que queda. Nunca se fixeron tantas obras nos colexios como se fixeron estes anos. Ao longo destes 2 anos que quedan, ainda se farán moitas máis. Entonces, pois, nada, o reto tamén para que ao cabo destes 4 anos comparen o que fixeron vostedes nos colexios e o que fixemos nós, e aí pois vai a quedar clara evidencia que vostedes non puxeron nada pola vosa parte nos colexios. Nós estamos facendo todo o que podemos, e non solamente nós, senón tamén pedindo a outras administracións que poñan o que lle corresponde, nin máis nin menos, que ao final é cousa, neste caso, da Xunta, que ten que poñer as barbas a remollo. Cada un no seu turno, eu dixen que cada un no seu turno podía utilizarlo como quixera e quero que sexa para todos igual. Non é o normal, porque o normal é non falar, pero eu se queredes que podemos acordar outro sistema, pero ese sistema acordámoslo entre todos, que cada un tiña os minutos e podía os dedicar como quixera. Eu se queredes, cando non se teña que ver co punto, corto a palabra, pero é un lío para min, porque o problema é como se interpreta eso. Vale. Moi ben. Bueno, a ver, Paco, ten a palabra. Paco, ten a palabra. Bueno, teño 5 minutos para falar do Golmar. Vamos a ver. Bueno, cento. Gracias. Nada, a min alegrame moito que a concelleira necesite 2 intervencións e 1 hora maiores para darse conta do que se acordou neste pleno no 2020, sendo ela membro do goberno. Pois, bueno, está ben, alégranos que Eva lle teña que dicir e recordarlle como era este expediente. Xa antes, cando lle facía alusión a que tiña que ter coñecemento deste expediente, desde o inicio, pois xa sería moito pedir. Pero claro, eu sempre digo que o COVID vale para todo. Vale para todo este goberno e tamén lle vale precisamente para xustificar a súa incapacidade. E a súa incapacidade, por máis que queran vostedes negalas, cando vostedes, que vostedes son víctimas da hemeroteca e cando vostedes cargaban contra o anterior goberno, o anterior mandato, que estas infraestructuras tiñan que estar feitas e nos poñían de volta a media, resulta que ano 2020 mes de setembro, vostedes anuncian que van estar rematadas para o ano 2022. Este é o goberno que os veciños de Lalín padecen. E os veciños de Lalín non só padecen ter un goberno incapaz de xestionar as obras que se lles deixa,
senón que temos un goberno que, ainda por encima, a súa incapacidade nos sai terriblemente caro, porque precisamente por esa incapacidade agora resulta que temos que aumentar o orzamento dunhas obras en 35.000 euros. Ni máis ni menos. Vostedes, como non son os cartos de vostedes, é evidente que actúan como que non lle importan absolutamente nada. Se vostedes lle doera pola súa ineficacia ter que gastar estes cartos, pois aquí viríamos pedindo disculpas por todo este escándalo do que... Isto é, desde logo, un claro exemplo do que non se debe facer na administración. Desde logo, cando se poña un caso de como non se debe xestionar algo, pois este, desde logo, se se estudiara, valería de exemplo perfecto para os alumnos, non? E claro, resulta que tamén, claro, onde reside a gravedade? Pois a gravedade reside en que nos imos gastar 155.000 euros porque vostedes siguen utilizando a administración local como se fora unha chiringatada do Partido Popular. E, claro, e ainda vostede intenta sacar peito dicindo que fan investimentos nos coles. Oi, mire vostede, estamos gastando 155.000 euros de cartos que non lle corresponden a este Concello. E por eso, que di que se va a pegar un tiro, eso eu guardo que non o faga, pero, mire, e iso correspóndelle a outra administración. A outra administración. E a vostedes lles dá exactamente igual. Vostedes que viñan aquí presumindo que iban ser grandes xestores non son nin capaces de facer iso. E intentan cos cartos dos lainenses tapar as carencias dun conselleiro que, desde logo, destacará por moitas cousas, pero apostar por Lalín non vai quedar no seu haber. E, polo tanto, mire, eu, de verdade, vostedes pensan que a administración é a súa chiringatada, sempre tiveron ese enfoque, pensan que poden facer con ela o que queiran e pensan que, ademais, o que exixían, vostedes aí teñen un Alzheimer galopante, non? Porque o que vostedes exixían os anteriores que o fixéramos en meses, resulta que vostedes necesitan anos, van necesitar un mandato para, desde logo, facer algo tan básico como isto, e non só é que un cole, non, o que máis alumnos e alumnas ten, superando os 600, se vexa privada dunha infraestructura pola súa incompetencia ao longo de 4 anos, senón que a maiores o conxunto de veciños e veciñas de Lalín nos saia terriblemente máis caro por, insisto, a incompetencia de vostedes. E mire, eu, de verdade, pode vir aquí dicindo que queira, eu hoxe, de verdade, me parece tristísimo que nun tema como este ainda intente remediar o que quedaron evidenciados, non? Que, como goberno que son, mire, no anterior pleno non traían cousas, neste tema traen as cousas sin mirar. De verdade, a ver, teñen adicacións exclusivas, perdan un segundo da súa vida en preparar as cousas, perdan un segundo da súa vida en traballar, que é para o que están cobrando. E isto que lle digo eu, non creo que sexa algo ofensivo, creo que é a súa obrigación. Eu, de verdade, non sei se pensan que isto é un corralito onde poden pasalo ben e que veñen aquí a xogar. Pero, desde logo, os veciños e veciñas de Lalín non o pasan ben con vostedes. Nada ben. E cada pleno é unha radiografía perfecta do desastre que son e do desgoberno que padecemos. E hoxe, desde logo, vostede tamén deixou-no ben claro de como actúa. Tema Partido Socialista. Acabouse o tempo, gracias a Dios. Quen fala por parte do Partido Socialista? Non falades. Por parte de tal, Rafael. Bueno, Rafael di que... Señor presidente do Pleno, mire... Perdón, don Rafael. Rafa, sin problema ningún, xa o sabes. Mire, diríxome directamente do presidente do Pleno. Isto non é serio. É dicir, non podemos estar... Porque eu creo que é unha falta de respeto a que nos está escoitando o povo de Lalín falando de mocións cruzadas cando non tocan eses puntos. Non é seriedade. Eu creo que este Pleno ten que ter un orden. Eu estou convencido que vostede está de acordo comigo. Aquí en este Concello teñense chamado a orden a concelleiros por non ceñirse a cuestión relacionada coa materia da moción e, polo tanto, eu o que lle exixo á presidencia do Pleno é que presida o Pleno, que o dirixa, que o regule e que isto roza en termos coloquiais un cachondeo e pouca seriedade. E eu creo que aquí somos representantes públicos. O que me dá a sensación é que o goberno ten un día ao mes que o Pleno quere que pase o día. Eu tamén, cando estaba en aquella silla,
o día do pleno, o día que menos me apetecía, o que quería, pois era facer a actividade executiva diaria e non vir aquí a discutir con ninguén, e sobre todo con algúns elementos de cuyo nombre non me quero acordar, como di el Quijote. Pero, dende logo, señor Crespo, o que lle pido é que vostede presida este pleno, e senón, para posteriores plenos, saber que aquí, en calquera punto do día, pódese falar de calquera tema sen ningún tipo de criterio ni sen ningún tipo de orden. Moitas gracias. Begoña, ten a palabra. Ahora, non vou entrar en debate, simplemente dicir que todo o Dios ten as mesmas oportunidades, todo o mundo temos as mesmas oportunidades para poder falar e expresarnos. E con respecto ao outro, creo que quedou claro, non houve debate, por tanto, non vou a seguir con esta intervención. Paco Vilariño ten a palabra. Pois non sei se falar do Golmar un pouco máis. Non falo. Que verá. Non queres intervir? Non. Por parte do PSOE, alguén quere intervir? Por parte de Cuña quere intervir? Non, falto por intervir eu. Vamos a ver. Os plenos son como son. No seu momento, pois, abordouse unha barbaridade de mocións, culpa miña. 2 mocións por grupo é unha barbaridade, por esos plenos duran hasta as 4 da tarde. Sí, pero nós levábamos 3, un grupo, pero vos sodes 3 grupos, e non é o mesmo. E outra fuga presentaba a 4 e aplaudía. Non é o mesmo, quer dizer, non é o mesmo. Nos plenos do anterior mandato había normalmente 4 mocións. Normalmente 4 mocións, e algunha vez había 5. Aquí como mínimo hai 8. Aquí como mínimo hai 8. Entón, eu que quero dicir é que, no seu momento, tomamos unha determinación por parte do goberno de deixar que cada grupo político, por igual, o mesmo que ten un concejal co que ten 10, ou 11, perdón, pois presentar 2 mocións. Creo que fomos generosos abondo. Podíamos, se collemos o reglamento da Deputación, que eu quería poñer en marcha, pero se poñemos en marcha o reglamento da Deputación, cercenamos ya a oposición moitos dos dereitos que teñen agora mesmo, porque quedareilles cortado pola mitad. Entón, eu creo que quixemos ser generosos, e iso tamén, pola nosa parte, creo que tamén é bo. Sobre o de intervir en puntos fora do orden do día. A ver, o señor Vilariño, experto, porque dalle ben a demagoxia, porque a demagoxia é inherente á política, e ele iso dalle ben, experto en querer facer do torto dereito. Pero torto é torto e o dereito é dereito. Entón, quen abreu a espita de falar no punto de Laxeiro de tal foi el. Entón, Begoña, por respostoulle, terá o mesmo dereito, cando menos. Entón, eu asegurolle que cando Paco Vilariño no punto de Laxeiro se puxo a falar do Laxeiro, se puxo a falar do Golmar, lle quito a palabra. Eu por alusións. Eu de momento... Perdón, asegurolle que se fago eso, pois o que iba a ocurrir é que iba a montar un Cristo dicindo que non sei que... Pero as miñas... Entón, mire, eu que lle digo é que aquí as reglas do xogo son para todos igual. O señor Paco Vilariño foi o que abreu a espita neste pleno e falou no pleno, no punto de Laxeiro do Golmar. Mire, é unha cuestión por alusións. Eu fixen unha alusión. No punto de Laxeiro non, no anterior. Claro, exacto. Mire, eu fixen unha alusión. E segundo, eu falo nas miñas intervencións con máximo respeto do que me dá a real gaña. Vale? Digo, por como está indo este debate. Do que me dá a real gaña. Pero os demais terán... Claro, pero o goberno terán o mesmo dereito. Exactamente, o mesmo dereito ten o goberno que eu. Pero eu, que non se me diga do que teño que falar nas miñas intervencións. Pois poñedevos de acordo, e claro, se teño que ser eu quen sancione, Rafa, quen sancione o que pertenece a un punto ou a outro, levámola clara, porque non ides estar de acordo con o meu criterio. Sí, pero, a ver, pero eu que digo é que non é fácil, porque vostedes queren unha cousa ya contraria, e mentre se sorbe non se dá subiado. Eu se sorbo non dou subiado.
salvo que me digades como facelo. Así que vamos a votar isto de Laxeiro, que estamos todos de acordo, e, por lo tanto, en principio estamos todos de acordo. De solicitarlle a Fegan que faga iso. Vamos a votación. Votamos. Ás veces non marca, que ás veces tedes que lle dar 2 veces porque queda, daslle co xirme, pero non marca. Ahora sí. Ahora xa está. César, 19. A ver, somos 19 que faltan dous membros do pleno, por tanto somos 19. Votos emitidos, 19. Si 19 apróbase por unanimidade. Vamos co punto seguinte. Moción do Grupo de Goberno en apoio á asignación de recursos programa Next Generation as iniciativas ligadas ao ámbito da mobilidade sostible en concellos de menos de 50.000 habitantes. Ten a palabra a Concelleira de Urbanismo. Ben, esta moción ben motivada porque Lalín como concello menor de 50.000 habitantes está nestes momentos fora de poder acceder ás axudas do fondo de programa Next Generation en materia de mobilidade. O obxecto da mesma non é outro que pedirlle ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana que modifique os criterios de reparto e o acceso a estes recursos recollidos no seu plan de recuperación, transformación e resiliencia, porque na conxuntura actual de Galicia só van a ter acceso a eles as grandes ciudades, e aí paramos de contar. Porque os criterios que emprega o MINMA son excluintes para Galicia, pois negan o acceso a eses fondos europeos de reconstrucción a case a práctica totalidade dos concellos. Se falamos en números porcentuales, sería o 97,8% dos concellos galegos, porque priman os investimentos en concellos de máis de 50.000 habitantes. Desde a Xunta e tamén desde algúns dos concellos galegos xa levamos varios meses pedindo que o Goberno Central modifique e flexibilice os criterios de reparto. Tal e como está ideada a distribución, pois Galicia quedaría fora deles. De feito, a finais de xullo, o alcalde participou en Santiago nun acto que convocou a Conselleira de Infraestructuras para reivindicar que en Galicia tamén temos dereito a eses fondos. E neste acto tomaron parte 75 concellos galegos, para manifestarlle o malestar de que as competencias que temos en mobilidade non vamos a poder acceder a elas. A cuestión é que a todo agora non se ten producido ningún cambio na postura do reparto destes fondos. É urxente solicitar esta cuestión porque estes recursos son bastante vitais para os concellos. E non só o Goberno de España non ten feito ninguna modificación, senón máis ben todo ao contrario, porque se nos vamos ao BOE do 23 de agosto deste ano, de 2021, o Ministerio sacou unha primeira convocatoria para axudas a municipios. Neste caso, sería para a implantación de zonas baixas emisións e transformación digital e sostible do transporte urbano no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. E publica a convocatoria para este ano 2021. Os requisitos que fixa o Ministerio, na orde do 17 de agosto, dirixe estas axudas a municipios de 50.000 habitantes e con condicionantes moi fortes para concellos que sexan entre 20.000 e 50.000 habitantes. Xa digo, con estes condicionantes que nos impón o Ministerio, só se poderán beneficiar as 7 cidades galegas e Arteixo. Ninguén máis. O que queremos é que desde o Concello de Lalín, xa que somos parte excluinte deste reparto, solicitarlle ao Goberno de España especial sensibilidade coas peculiares territoriais que ten Galicia, ademais, onde o territorio está ocupado por concellos de menos de 50.000 habitantes. Pedímoslle que permita que os concellos máis pequenos poidamos beneficiarnos destes fondos, que promova un reparto xusto e equilibrado e que teña en conta as singularidades xeográficas e demográficas de Galicia. Bueno, en definitiva, o que queremos é que non se nos prive dunhos fondos que van a provir que veñen de Europa e que están destinados a reconstruir toda España e non só unha parte dela. Moitas gracias, Begoña. Paco, ten a palabra? No. Cristóbal ou Alba Forno ten a palabra?
Bueno, nada, chegamos ao punto de debatir unha moción que semella ser xenérica de partido. Isto non ten nada de malo, tan só que parece que seguen con ela co seu afán de boicotear e restar importancia á chegada de fondos europeos ao noso país. E, ademais, utilizan argumentos que caen polo seu propio peso. O Concello de Lalín está desaparecido neste eido, pois a verdade é que, polo que sabemos, non se puxo en marcha ninguna acción de difusión. Parece que non quere que cheguen os fondos dos que estamos a falar ás empresas do noso pobo. E nós, sin embargo, dentro das nosas posibilidades, sí que ponemos en marcha unha campaña para dar a coñecer as posibilidades que se abren tanto para o Concello como para as empresas. En todo caso, falar do reparto dos Next Generation e criticalo, debería darlle un pouco de vergoña, pois a través das transferencias do Goberno de España estás a facer o CIS, financiado con fondos REACT-EU, aprobado dentro dos Next Generation, neste caso para mellorar a capacidade sanitaria do noso pobo e da contorna. 9 millóns de euros dos que a Xunta puxo cero. Iso sí, a propaganda puxo é ben grande. Despois disto, dicirlle que os datos que poñen na moción non se corresponden moito que a realidade, pois a Administración Autonómica vai manexar o 55% dos fondos, tal e como se acordou na conferencia de presidentes no mes de xullo, se non recordo mal, en Salamanca. E verdadeiramente, ademais, o que máis me chama a atención é que reclamen diñeiro para a mobilidade sostible cando vostedes apostan, e así o fan saber, e así o dixeron claramente non unha, senón moitas veces, por un modelo que é totalmente contrario e obsoleto. Tampouco poden reclamar moito diñeiro para a digitalización cando teñen metade da parte do DUSI sen gastar neste eido. Onde o anterior goberno gañaba premios, pois agora queda un pouco parado e pouco se avanzou. E remato esta primeira intervención dicindo que dan por feito xa que non vai haber convocatorias para concellos do nivel de Lalín, pero gustaríanos saber se acudiron ás que xa están en marcha ou se están elaborando algúns proxectos para as que previsiblemente van a haber. Moitas gracias. Turno para Rafael, ti. Só unha cuestión de formas, decir que no anterior pleno o señor rexidor votou en cara a unha concellera do PSDG que non fixera ela a moción e que lía. Estou convencido que a concellera propoñente fixo ela a moción e que se leu foi porque considerou que era necesario, nada máis. En canto á cuestión, non teño nada que decir. Raquel, tes a palabra. Como? Ben, xa que solo interviu Alba, eu creo que non leron a orde do 23 de agosto, que é a primeira, é a primeira que sae. E xa na primeira orde que sae non podemos acceder a nada do que hai destas axudas que nos indican, que sacan o Ministerio. Xa na primeira orden xa non se pode acceder a nada. Se non entendín mal, como xa nos fan o CIS e algunha outra cosa máis, pois entonces xa non podemos acceder a máis diñeiro. Dicir, vostedes mesmos están dicindo que xa non temos dereito a acceder a unha axuda máis. E xa que din que hai tanto, que vamos a poder acceder a algunha convocatoria, ou mellor, de diñeiro máis, pois a min gustaríame saber a que convocatorias pode acceder Lalín como Concello, Alba. Sí. Terminaches, Raquel? Sí. Paco, ti non queres intervir? Alba ten a palabra. Primeiro dicir que non terxiverse o que eu dixen. Eu non dixen que porque nos fixaran o CIS non podemos acceder a nada máis. Son palabras que puxo na miña boca que non saliron dela. En todo caso, certo é que saliron algunhas convocatorias máis no eido municipal para concellos máis pequenos ou máis grandes, pero tamén as houbo para concellos como o noso. Supoñemos que saberán da baixa execución do DUSI e que esperarán un tempo a que o poñamos en camiño. En todo caso, co modelo que vostedes defenden, imos perder capacidade de atracción, porque estamos pedindo algo e non estamos facendo o contrario. Estamos pedindo diñeiro para mobilidade sostible e vostedes pensan absolutamente o contrario. Tamén compre lembrar que non só hai Next Generation, senón tamén temos os FEDER, dos que tamén podemos beneficiarnos como xa o fixemos, no caso do DUSI ou
no IDAE, que veñen tamén do orzamento ordinario da Unión Europea. E vostedes son moito de reclamar, pero algunhas convocatorias pasanlle por diante e non se enteran. É iso que están todas centralizadas na mesma páxina. Pediron axudas para os plans de sostibilidade turística en destinos para entidades locais para entidades locais. Hai un apartamento nelas que é destino turístico rural, onde podría ter acollida a LIN. Outra cousa que só pensemos en comendadores cando falamos de turismo. Presentaron algunha solicitude para as líneas de axuda para apoio a mercados, zonas urbanas, comerciales, comercio non sedentario, canales cortos de comercialización en el marco del Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Non hai límites de poboación e se poden subvencionar investimentos. Ao mellor a vostedes non lle importa, pero estou segura de que os comerciantes de la LIN sí. E, por certo, ainda está aberta a convocatoria. Tamén esperamos que saiban que teñen aberta a convocatoria ayudas para a elaboración de proxectos pilotos de planes de acción local de la Agenda Urbana Española e la convocatoria para la presentación de solicitudes, etcétera, etcétera, na que la LIN podería obter ata 200.000 euros. E remato, resumo, antes de pedir, póñanse as pilas, revisen as convocatorias, avalíen posibilidades, fagan proxectos e recoñezan que se España, Galicia e, ao final, la LIN, temos estes fondos europeos e a pesar do partido ao que pertenece. Moitas gracias. Rafael. Non. Ben, pois para rematar, direlles que nós presentamos unha moción, o partido manda media dúcia, e nós de vez en cando presentamos algunha, as que nos parecen máis interesantes, pois presentámolas. A ver, Alba, eu supoño que tiraches de argumentario, porque os outros dous partidos, obviamente, non quixeron intervir moi hábilmente, desde o punto de vista político, porque é un marrón, pero, mire, eu digalle a que, cando fagan os argumentarios, que se baixe un pouco máis á terra. Onte houve a executiva da FEGAN, antes donte, se mal non recordo, xa venres, onte ou antes donte, xa non sei, porque o meu disco duro xa está tamén un pouco completo. Antes donte, houve unha executiva da FEGAN, e eu interviñen, e o presidente, que é de Villagarcía, coincidía conmigo, e pedinlle unha reunión de todos, coincidía que os concellos de 20, de máis de 20.000 habitantes, somos, Alba, 23 concellos de máis de 20.000 habitantes, 23 concellos. Salvar 7 cidades, estamos ahora mesmo nun limbo, porque hai axudas que salen, como este caso, para máis de 50.000 habitantes, que quedamos fora nós, hai outras que salen para menos de 20.000 habitantes. Ahora mesmo estánse tramitando axudas para menos de 20.000 habitantes en moitos sitios, de enerxía, etc. E para nós non hai plazos abertos. Entón, o propio presidente me dicía que tiña máis razón con Santo, eu que lle pedía unha reunión dos concellos de máis de 20.000 habitantes, excepto as cidades, porque estamos quedando en terra de nadie en planes provinciais. Estamos quedando en terra de naide en plans da Xunta de Galicia. Estamos quedando en terra de naide en plans estatais. E iso é preocupante, porque nós, ao ter máis de 20.000 habitantes, somos concellos de primeira categoría. No caso de Lalín, xustiños, pero somos primeiros de primeira categoría. Por lo tanto, non teñen por que romper a categoría en 50.000 habitantes. A categoría tiña que ser 20.000 habitantes. Entón, Alba, dille aos do teu partido que se poñan as pilas, porque o Concello de Lalín, igual que moitos outros concellos, por certo, a maioría non nos reximos nós, son 23 concellos, nós só reximos Marín, a Estrada de Lalín, Ribeira e Arteixo. O resto ríxenos outras forzas políticas, BNG e PSOE, sobre todo PSOE. Por tanto, ese é un problema que está aí latente ahora mesmo. E nos están nos deixando de lado. E mire, eu xa sei que para ustedes, como oposición, nós somos moi malos na xestión. Pero eu asegurolles que cando pasen os 4 anos e demos a lección, porque hai unha oposición, hai que presentarse, e quen che poñen notas son os veciños.
E cando demos a elección, eu espero levar un aval importante do que fixemos e do que non. E eu aseguro a vostede que preguntábame, están traballando vostedes en proxectos? Non en un, nin en dous, nin en tres, nin en catro. Traballamos un proxecto intensamente e conseguimos nun mes o que levaba normalmente ano e medio facelo, que é o cementerio, que xa lle expliquei que houve que legalizalo. Traballamos no proxecto, estamos traballando ahora mesmo para pedir ao IDAE os edificios municipais, todos, onte, sin ir máis lexos, desde o luns, desde o mércores, que o luns e martes foi festivo, está un técnico, a min dime que o mellor que hai en España, non o sei, ele é Navarro, constame que é bo, hai un técnico traballando, vendo todos os edificios un a un, para ver o tema enerxético dos edificios, para preparar un proxecto para cando, supostamente, o IDAE abra a convocatoria para os concellos de máis de 20.000 habitantes no mes de novembro, como non é concurrencia competitiva, poder meter o noso proxecto para que nos dé unha subvención igual ou parecida a que nos deron para o alumbrado público. De tal maneira que, se iso conseguimos, teremos un aforro enerxético no Concello do orden de 6.700.000 euros ao ano. É dicir, que o que rixa o Concello a partir do 23 vai ter como mínimo 3 millóns de euros de fondos propios a maiores. Por lo tanto, claro que estamos traballando, Alba, que non vamos traballando. En outro proxecto que termina ao plazo día 30. En algúns que non nos presentamos porque é imposible. Temos contratado, como sabe, unha empresa que se chama EOSA, e é imposible. Sí, pero sabes que eu non teño tempo, Rafa? Pero, bueno, é igual. Submétome á disciplina dos minutos. EOSA, non o vamos a pedir porque temos que ter contratado algunhas cousas antes de diciembre e é sencillamente imposible. Se agora montamos un proxecto e o presentamos para ter adxudicado antes de diciembre, é imposible. Iso sácano para que non pidamos. A prova é que vamos participar nun, pedimos unha cousa moi sinxela, ou imos pedir unha cousa moi sinxela que termina o plazo 30 e que para elaboralo tuvemos unha semana de plazo. Nunha semana non se fai un gran proxecto. Entón, agora o día 30 ímolo presentar, e se non lo dan, pois ese dámolo executado porque é comprar unhas máquinas. Pero se hai que facer un proxecto denso, non. Votamos esta moción dos fondos Next Generation, pero que sepades que sí que hai un problema. Hai un problema cos concellos como o noso. Votamos. Por favor. ...19 votos emitidos, 16 síes e 3 abstencións do PSOE. E os 16 de síes do resto dos 3 grupos políticos. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 10. Moción de compromiso solicitando a adopción de medidas en relación á suba do custo enerxético nos fogares, así como varias bonificacións fiscais a nivel municipal. Ten a palabra Rafael Cuíña. Sí. Perdón, espera. Espera que vou desbloquear isto. Correcto, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, entramos a fondo nunha moción que eu penso que iba a decir o principal problema que ten a nosa sociedade en estes momentos. Bueno, vou decir que un dos principais problemas que ten a nosa sociedade en este momento que é todo relativo á pobreza enerxética derivada das alzas absolutamente desproporcionadas e injustificables dos precios da luz que están provocando que moitísimos fogares non poidan en este momento afrontar pois o pago destes recibos da luz que lóxicamente que lle repercuten en outras posibilidades como é tan básicas como é a propia alimentación, non? Polo tanto, pensamos que dende esa administración, dende todas as administracións hai que tomar unha serie de medidas para, sobre todo, protexer aquelas persoas que están en risco de exclusión
e que pensamos que, por desgraza, potencialmente van a aumentar con esta situación, e tamén, como non, as propias empresas, a súa competitividade, que lle está afectando moi moito en un contexto xa de crise fonda derivada da pandemia do COVID, pero tamén reforzada pois por estas subidas absolutamente desmadradas e desproporcionadas dos precios da luz, e, polo tanto, pois creemos que hai que tomar medidas serias. Non estamos vendo como este é un problema lóxicamente derivado de un pouco da inflexibilidade que hai por parte da normativa europea, pero tamén hai que decir que aquí, dende o Goberno do Estado, no seu momento, por exemplo, fala no ano 96, dedicáronse a privatizar as eléctricas. Hai datos moi preocupantes ou, digamos, moi significativos, que como pode ser o dato de que cando se vendeu o último paquete de Endesa no ano 96, con Aznar gobernando, este último paquete vendeuse por 7.000 millóns de euros, cando esta empresa dende aquelas leva repartidos máis de 27.000 millóns de euros en dividendos, non? E os beneficios das eléctricas en este momento están sendo 35 veces máis que o consumo da propia luz, non? E isto sí que nos preocupa. Tomou o Goberno do Estado unha serie de medidas, eu estou de acordo con algunhas, outras menos. Baixou o imposto especial eléctrico a 0,5, cuestión co que estou de acordo. Baixou o IBE ao 10%, cuestión da que eu teño certas reticencias, porque eu creo que os servicios públicos teñense que financiar, lóxicamente, de algún xeito, e falo sobre todo da sanidade e da educación. Baixando o IBE, pois eu creo que vai ser máis complicado, e polo tanto anunciando que van meter man, perdón pola expresión, os escandalosos beneficios que están tendo as eléctricas. O propio Partido Popular preocúpanos esta circunstancia. Sabedes que lle chegou a poñer un imposto ao sol, ou que tamén no anteproxecto da nova lei da agua da Xunta de Galicia parece ser que vai haber máis impostos na agua nos próximos anos, cuestión que todas estas cuestións engadidas van provocar que o que falamos de pobreza enerxética pois vai aumentando potencialmente nos próximos anos. Galicia é un país excedente de produción eléctrica, e eu neste sentido concordo coa proposta parlamentaria que fixo xa en máis dunha ocasión, e que eu insisto que comparto, o meu grupo comparte, que fixo o BNG, de ter unha tarifa eléctrica galega. Queremos que podería ser unha das solucións precisamente para rematar con este abuso. Despois, dende o Concello de Lalín, polas informacións que nos pasaron, creemos que se poden tomar acordos que son interesantes precisamente pois para beneficiar, pois, por exemplo, os sistemas fotovoltaicos, como son as bonificacións ata 90% do ICIO, non son ten que ser para a Iglesia, sino tamén para este tipo de cuestións. Sobre a cuota do imposto a favor das obras nas que se incorporen sistemas de aproveitamento eléctrico da enerxía solar, ou a bonificación do IBI, de ata 50% na cuota integral do imposto aos bens inmobles nos que se instalara sistemas de aproveitamento eléctrico de enerxía solar. Tamén a bonificación do IAE de ata 50% da cota correspondente do imposto para os suxeitos pasivos que tributen pola cota municipal e empreguen ou produzcan enerxía a partir de instalacións para o aproveitamento de enerxías renovables. Estamos falando en un contexto no que precisamente se potencian as enerxías renovables, que son o futuro. Estamos competencialmente bastante limitados en esta situación nos concellos, pero sí podemos tomar este tipo de iniciativas que poden motivar a que os nosos veciños e veciñas aposten polas enerxías renovables e saigamos todos precisamente beneficiados desta situación. Nesta primeira intervención nada máis. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Paco Vilariño ten a palabra. Espera, que non me entra. Ahora. Sí, desde o BNG obviamente imos votar a favor desta iniciativa de compromiso porque, bueno, nos xa metimos e debatiuse aquí no mes de xullo, creo que foi, unha moción do BNG dentro da campaña social e institucional que se está levando adiante para denunciar obviamente o que é un auténtico atraco respecto do recibo da luz e un auténtico espolio respecto do que son os recursos do noso país. E que, polo tanto, pois esta moción ven nese sentido a incidir en parte dela nos argumentos que nós temos, non? E nos que, desde logo, coincidimos,
Bueno, eu supoño que os veciños e veciñas que nos escoiten estarán perfectamente de acordo que hai que tomar decisións, o que non pode ser é que esas portas giratorias, que son a única explicación, por máis hipócritas que queiramos ter os argumentos, que permiten que as eléctricas campen as súas anchas, e esas portas giratorias dos dos grandes partidos estatais co que fan é que lle meta moito frío nas casas e nos fogares dos nosos veciños e veciñas. E iso é o que para nós é importante, non? Darlle solucións a algo que lle afecta. Sempre digo que hai moitas cuestións que nos afectan a todos linealmente, non? Sanidade, educación, etc. Pero se nos damos conta o tema da luz seguramente non haxe ninguén tampouco que se libre de padecer o que está acontecendo, non? E frente a iso, ademais, a impotencia de ver como as solucións que se fan prácticamente baixar, vía ingresos para o Estado, pero sin, desde logo, tomar outras decisións que a quen aten sexan precisamente as que están expoliando, as que están, tendo uns beneficios, desde logo, indecentes, e as que, desde logo, ao longo de moitos anos se lles permitiu e se lles permite campar as súas anchas e facer de algo que carece da máis mínima ética, un negocio incluso respetable. E nós, nese sentido, pois non só nos calamos, sino que obviamente nos parece fundamental tomar medidas en clave galega, e xa que temos un país que sufra as consecuencias de ser un país produtor de enerxía, no tema dos encoros, do que son as eólicas, e que xa que temos esas consecuencias tan nefastas, polo menos o que pedimos, e nos parece fundamental e perfectamente entendible, vemos que para o PP e o PSOE non é entendible, non? Pero para o resto da ciudadanía entendemos que é moi entendible, que esos perxuicios, máis alá da falta de solidaridade que aquí se ten incluso expresado e que fai que algún membro bufe desta corporación, pois que xa que tes os perxuicios, pois polo menos teñas os beneficios. Nós non entendemos, como nacionalistas, que o noso país sexa excedentario de enerxía e que non se beneficie diso. Por tanto, entendemos que esa tarifa galega tería todo o sentido para as nosas familias e tamén para as nosas empresas e que, polo tanto, incluso os que negaron a posibilidade de telo, vemos como noutras partes do Estado, como en Euskadi, obviamente vía política, vía PNV, pois sí que vemos que é posible a través dunha tarifa propia que teñen incluso para as empresas. Bueno, pois esta é a situación. Nós entendemos que son decisións políticas de problemas complexos, problemas que veñen de fai anos, problemas que teñen unhas raíces tremendamente oscuras e das que, vemos que incluso o goberno, pola legislación que ten, cando quere frenar estes disparates, pois até se ve cativo para poder facelo. Por tanto, entendemos que seguramente haxa que ir, e o noso entender é ese, que haxa que ir a reformas profundas, reformas valientes e reformas que, desde logo, pois deixen de permitir que expolien o noso país, deixen de permitir que as nosas familias non se podan permitir darlle un interruptor e que, desde logo, un ben básico, como é a luz, non se convirta, desde logo, nun luxo. E isto é algo que está acontecendo nas familias e que está mermando, evidentemente, as nosas empresas, non? E, polo tanto, para nós é moi importante que se tomen medidas que solucionen esta situación. Gracias, Paco. Por parte do PSOE, Mariluz ten a palabra. Bos días a todos, que ainda non vos saludei. Esta moción non a iba a defender eu, iba a defender Román, que ao final non puido vir. Estamos totalmente a favor, calquera rebaixa na factura da luz, apoiámola. Non sabemos se está dando grandes paus ou non. Aquí a Nolos 3, por exemplo, ainda non nos deu ningún, porque ainda non temos facturas desde xuño. O sea que cando chegue vai nos pegar a risa a calquera dos tres. O que si vos quería comentar era se na bonificación do ICIO e do IBI non incluídes o resto das renovables, se poderían incluir, non poñer só a solar. Esa engádega de toda a enerxía renovable, non só a solar, e nada máis que comentar. Gracias, Mariluz. Ten a palabra Avelino Souto.
Bos días. Bueno, vaya por diante que nós estamos de acordo en algunha cuestión, pero na maioría non, e por iso vamos a anuncio xa que vamos a votar en contra. Primeiro, vendo a moción, agora escoitando a vostede aquí, señor Cuíña, é curioso que ten dúbidas de que está en contra de que o goberno baixe o 10% IVA, é porque di que perde capacidade para recaudar para a educación, para a sanidade, e ao mesmo tempo pide que o Concello de Lalín baixe impostos nunha cuestión que non é a súa competencia. Entón, pois a verdade é que é bastante incoherente, ou vostede o único que pretende aquí é facer política, porque non se entende que lle pide que non está a favor de que baixe impostos quen ten a competencia e sí que os baixe quen non ten a competencia. Mira, a competencia neste Concello é dos departamentos municipais que garantan que os veciños que estén en risco de pobreza enerxética non teñan problemas para pagar as facturas eléctricas e teñan recursos do Concello para solicitar a correspondente axuda de emerxencia. Sin embargo, e ademais así o facemos. Mire, no último orzamento que se aprobou neste Concello, nós destinamos máis de 2 millóns de euros para servicios sociais, o que supón un 25%, case un 25% máis do que se destinou no último orzamento que aprobaron vostedes no ano 2017. Esa é a mostra de que nós estamos traballando para non deixar ningún veciño que quede atrás, que é a nosa competencia. Falando das bonificacións que vostede propón, nada máis chegar este goberno abordamos unha baixada do IBI, do ICIO e do IAE para aquelas empresas que crean emprego no noso Concello, que eso sí que o temos que favorecer desde ese goberno. O que vostede propón é que lle baixemos impostos a quen instale enerxías renovables, que está claro que ten capacidade para facer un investimento de instalacións, pero non vían, cando vostedes gobernaban, baixarlle os impostos ás empresas que creaban emprego no noso Concello. Esa é a coherencia da súa moción, que vostede hoxe trae aquí. Eu xa, para concluir nesta primeira intervención, dicirlles que a solución non é que os concellos poñamos un parche insignificativo nun problema que ten unha solución moito maior. Unha solución que pasa por quen ten a competencia, que é, sin dúbida, o Goberno do Estado, que está visto tamén, ao mesmo tempo, que non está a acertar. E, sin dúbida, eu xa remato con unha frase que non é miña, pero que si me gusta moito, e é que o que ten que facer o Goberno é facer política, que a política é enfrentar o que nos ven e intentarlle darlle solucións para poderlle mellorar a vida aos cidadáns. Moitas grazas. Moitas gracias, Abelino. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cuíña. Ten a palabra o señor Cuíña. Bueno, a verdade é que unha moción na que eu pensaba que íbamos a estar todos de acordo. Tiña dúbidas en canto, e agradezco aos compañeros do PSDG, PSOE e de Lalín que estean a favor da tarifa eléctrica galega. Quero decirlo claramente, e estamos nos mesmos parámetros en ese caso tamén. Señor Souto, con todo o respeto, de verdade que non pode mirar todo como se fose un ataque precisamente ao Partido Popular e a vostede. É unha moción na que creo que o 90% da población de Lalín, ou máis, estaría absolutamente a favor. Vostede ve como un enfrontamento, como un non sei que. Mire, eu falei da rebaixa de impostos, vostedes que son teóricamente liberais ou conservadores. Se algún ten unha dúda sobre o que significa este tipo de termos ideolóxicamente, estou disposto, se me dá tempo, señor Crespo, explicarlo aquí, pero vostedes que están a favor precisamente da baixada de impostos, menos cando Mariano Rajoy accedeu ao goberno e de repente o primeiro que fixo foi subir o IBE, pois é curioso. Vostede non falou, pois por culpa de Zapatero, non, vale. Vostede non falou un só segundo dos beneficios desmadrados das eléctricas e se hai que meterlle man a estes beneficios ou non. E vostede non falou en ningún momento do padecemento que está pasando en estes momentos, pois xa parte da población, aínda que non recibise, como decía a compañera Mariluz, os recibos da luz, e do que está afectando esta competitividade das empresas. E creo que deberíamos ir todos da man en esta cuestión, e non é unha cuestión de enfrontamento entre partidos. Vostede é todo como un enfrontamento. Estou convencido que quen escoite este
este pleno e mañán seguramente nas generosas crónicas de prensa verán que o que pretende Compromiso con esta iniciativa, con esta moción, é simplemente axudar a mellorar as condicións vitais de xente que vai pasar moi mal. E que creo que un goberno preventivamente debe tomar medidas, por exemplo, orzamentarias, señor Souto, pois para reforzar servicios sociais que potencialmente todos os parámetros indican que vai facer máis falta máis recursos para poder axudar aos nosos veciños. E despois, instar a FEGAN, nada menos que a FEGAN, que lle gusta tanto o señor Crespo, como é lóxico, para que o Goberno do Estado reforce aos concellos partidas orzamentarias para poder facer fronte precisamente aos problemas dos teus veciños, non debería ser ninguna cuestión de enfrontamento político. Eu podo entender que o Partido Popular non lle guste ideolóxicamente a cuestión da tarifa eléctrica galega. Ata aí, pero o resto de medidas non me veña vostede con que é un ataque ao Partido Popular porque vostedes deixaron de facer. Oiga, vayamos da man en esta cuestión que está afectando, vai afectar a inmensa maior parte dos nosos veciños, das nosas empresas e de xente que vai pasar mal. Non o tome todo con un ataque, señor Souto, que tempo tivemos e teremos no futuro para outro tipo de cuestións. Sí, ideolóxicamente, pois, decir que non estamos de acordo, pero en isto creo que deberíamos estar todos absolutamente de acordo. Gracias. Gracias. Paco Vilariño ten a palabra. Bueno, está claro que a vostedes cando se toca un tema local e obviamente de beneficiar a xente, madre de Dios, interprétano como ataque supremo. É unha cuestión, non? É de traca, non? A posición que tedes é de traca. Ideolóxicamente é horrenda porque, bueno, tedes unha posición, digo como partido, non que teñas ti, Abelino, nin os que estades aquí. Digo, isto vai moito máis alá dos que estamos aquí, non? É máis que evidente. Pero digo, como partido, que pobo tamén vos beneficiades, pero po malo tamén teredes que levalas, como nos pasa ao resto. Pois nada, sodes responsables directos, obviamente, dunha situación como esta e formades partes desas portas giratorias que son máis que evidentes e que toda a cidadanía estén presentes e senón non habería xeito de entender que se permitan estos desmadres. Pero tamén, en clave local, a ver, é curioso, non? Vimos dun pleno onde non tedes ningún problema en bonificar ou que non vedes nada mal incluso facer exencións para que a Igrexa non pague, non? Non pague por os seus impostos, que a Igrexa obviamente se beneficie de que a administración pública lle faga os seus arranxos, aí vos non tedes problema, aí alegría. Aí o vos, obviamente, o servicio del Supremo. A ver, vicepresidente da Mancomunidade, non ten nada que ver con vostede este debate, vale? Si quere, llevo a palabra e debatimos, pero de verdade, non se sulfure, porque non ten nada que ver, é unha cuestión ideolóxica. Eu votei a favor do anterior punto, tranquilícese, vale? Tranquilícese. Non estou falando da asociación, estou falando de que a min, e o falamos antes, e vostedes si perderon un segundo a reflexionalo, pois, home, é moi curioso que o seu partido queira bonificar, non teña ningún problema, que neste caso non é o que estamos falando, porque é unha asociación, pero quero dicir, non teña ningún problema en bonificar a Iglesia, ou facela exenta, ou arreglarlle aos seus problemas, entende, con cartos públicos, e aquí, claro, nestas cuestións sí que teñen problema. Hombre, menuda doble moral, claro, e menuda hipocresía, non? Entón, home, isto é a cuestión. Que falamos? De temas importantes para a xente ou, desde logo, falamos de outros tipos de cuestións que responden, obviamente, a cuestións moito máis ideolóxicas, non? Por lo tanto, eu creo que hai que estar ao lado dos cidadáns, hai que estar ao lado dos problemas reais, o que lle preocupa a xente e con todo o respeto por diante, de verdade. Non arranxar os bens da Igrexa, que claro, que os arranxen eles, entendo eu, porque son propiedades privadas, pero desde logo sí arranxar o problema da culpa. Para nós é criticados. E esta é unha clara. Gracias, Paco. Por parte de Mariluz? Non. Abelino ten a palabra. Ben, eu creo que non estou confrontando, nin ataquei a ninguén.
Dito isto, tamén lle digo que xa levaba tempo sin recibir clases, señor Cuíña, así que poñame unha cita para as súas clases particulares, que xa levaba tempo sin darme ningunha. Fora a broma, eu estou-lles contando que hai. Vostedes aquí traen unha moción que parece que o Concello de Lalín vamos a arreglar o problema da luz que ten que gobernar o Estado. Ademais, estou-lle dicindo a incoherencia da súa moción. Por un lado, está en contra de que o Estado baixe impostos porque di que necesita recaudar para a sanidade e para a educación, e, por outro lado, que a quen non ten a competencia, que é o Concello de Lalín, dille que ten que baixar os impostos. Entón, como ben ve, é unha auténtica incoherencia. Por outra parte, referente aos impostos, que nós xa baixamos no seu momento, faremos a nosa proposta cando consideremos do que queremos facer e do que non, como xa viñamos facendo hasta agora. Logo, o tema de sempre de Mariano Rajoy, que todos sabemos que gracias a eso se evitou un rescate europeo, pero non vou entrar neso. E logo, din vostedes, calquera persoa que está escoitando o pleno saberá que este goberno fixo os seus deberes e o día 1 de xaneiro tiña un orzamento. E nese orzamento tiñamos máis de 2 millóns de euros para servicios sociales, case un 25% máis aumentada a partida do que aprobaron vostedes no ano 17, e esa é a diferencia, que nós podemos falar facendo con argumentos e vostedes non. Temos o Departamento de Servicios Sociales, que é o máis dotado con personal deste Concello, e por suposto que se están atendendo todas as demandas, como se veu facendo sempre, da xente que o necesite. E mire, eu non estou mentindo, estou dicindo a realidade. Como sempre, vostede, tamén, señor Vilariño, quixo facer demagoxia co tema da Iglesia, sabendo que non ten nada que ver unha cousa con outra. Eu xa remato esta intervención dicíndolle que nós vamos marcar o noso ritmo do que queremos facer con respecto aos impostos deste Concello, que, sin dúbida, que é, como sempre, baixalos, que cada un ten que atender as súas competencias, e este é o motivo de votar en contra, que son as competencias do Estado, a baixada da luz, e non do Concello de Lalín, é que nós seguimos traballando e podemos falar con datos, porque falamos facendo, a diferencia de vostedes. Gracias, Abelino. Remata ti. A diferencia de vostedes é que vostedes. Esta é a política deste goberno. Eu non pretendo, señor Souto, darlle ningún tipo de leccións. Para qué? O que sí que pretendo é que vostede sexa un concelleiro competente para o ben do pobo de Lalín estes 4 anos que lle vai tocar ter responsabilidades de goberno. Intentaremos que non teña ningún minuto máis. Eso xa o decidirá o pobo de Lalín. Mire, eu dixen claramente que tiña dúbidas sobre a baixada do IVA en esta cuestión, pero se estou a favor da baixada do imposto de eléctrico especial, xa lle dixen, e sobre todo de que se meta mans nas eléctricas. É a terceira vez que lle digo isto, e vostedes, señores do Partido Popular, ningunha soa referencia, nin a máis mínima, a cuestión dos desmadrados beneficios das eléctricas. Será porque vostedes teñen os consellos de administración, precisamente, como decía antes o compañeiro Vilariño, compañeiro do metal, como decía outro, compañeiro Vilariño, as portas xiratorias, e que teñen ali importantes cargos que despois de ser ministros pasan ás eléctricas. Será por isto. Por que un concelleiro, un simple concelleiro como a min, digamos, os dous simples concelleiros, porque hai un defendendo aos veciños que se lle baixen os impostos aos veciños, que os veciños non teñan problemas de pobreza enerxética, e hai outro que obvia nin sequera falar das todas poderosas eléctricas. Isto é unha cuestión que eu non entendo, e que nos este escoitando estará vendo como o señor Souto dedicase a falar e vos, e aquí hai outro modesto concelleiro que o que está intentando é chegar a un acordo con toda a corporación para que se poidan baixar impostos municipais, mentres o señor Souto di que eles marcan os seus ritmos a nivel impositivo, impostos do que eu teño dúbida de que vostedes tivesen sequera coñecemento da posibilidade de baixalos. Eu non o tiña, por certo, teño que decirlo, ata que me informei. Por lo tanto, deixa a confrontación de vostedes, non como fixeron vostedes, non sei que, reforcen os servicios sociais, porque o que nos está dicindo que coa partida que hai en este momento consideran vostedes que é suficiente para facer fronte a esta situación, eu dígolle que teño serias dúbidas, porque xa estou vendo xente que se achega a min contándome que ten serios problemas, e tamén vexo
compañeiros empresarios que están tendo moitísimos problemas ao ver a factura da luz ou a previsión da factura da luz de como poden manter empresas que teñen xa, por desgraza, non por culpa de vostedes, pero sí por desgraza, no fío do sustentable, que a súa vez empregan a lalinenses e que a súa vez eses lalinenses compran nos comercios de Lalín, van á hostelería e a mellor teñen que deixar de facelo cando menos na mesma proporción que poden facer se teñen un posto de traballo. Por lo tanto, sexan sensibles e políticamente intelixentes. É o mínimo que se pode pedir a un goberno lexítimo como é o seu. Moitas gracias, señor Cuña. Gracias pola generosidade. Por favor. Moitas gracias. Ben, estas mocións que veñen desta maneira, que teñen que ver directo ou indirectamente con a LIN, pois traen como conclusión que sempre falamos de cousas que teñen que ver co Concello e outras que non teñen que ver nada co Concello cando debíamos falar só das do Concello. Pero eu simplemente quero fazer dous apuntes. O PSOE, e máis nós, parece que temos un pecado mortal polo das portas giratorias. No, que Felipe González traballa nunha multinacional. Felipe González é máis do PP que ti. Sí. Sí. Xa me gustaría eu dar as conferencias que dá el, tanto na parte de intelecto como na parte de cobralas. Todo se andará, pero non creo. Eu podo lles decir que no seu momento o PSOE nunha campaña electoral perdón, por favor, ao final son todos do PP. Primeiro son do PSOE e despois terminan sendo do PP por razóns obvias. Mira, Leguina é máis do PP que a min, Felipe González é máis do PP que a min, e ao final a xente cae da burra, sempre termina caendo da burra. Bueno, Cristóbal é o último de Filipinas. Bueno, a ver, vamos a ver, bromas aparte. A ver, señor Vilariño, eu só quero facer dúas puntuacións. Señor Vilariño, usted rasga as vestiduras. A verdade é que dá a sensación de que vostede naceu para a política porque é capaz de, con unha impasividade total, de querer facer do torto dereito e quedas tan pancho. Dinos a nós que o que tiña que facer a Consellería de Educación estamos facendo nós. E por esta moción di que lle parece ben o que di o señor Cuña. A ver, vamos a ver. Aquí todo o mundo ten que facerlle frente aos seus chismes, aos seus gastos. Que ocorre? Se nós deixamos de ingresar por tasas e impostos, como ímos facer frente ao que é a nosa competencia? Depois, cando nos reclamen unha pista ou un alcantariado ou calquera cousa, diremoslle, non, é que como baixamos o imposto, como quixemos atender que o tema eléctrico, que era competencia do Estado, que é que non ten que facer, pois o quixemos facer desde o Concello, pois agora non temos cartos para isto. E saben que nos van a dicir os veciños? Os veciños van nos dicir, non, pero a túa obligación é ternos as pistas ben preparadas, e ter alcantarillados, etc. Non é baixar a luz. Entón, señor Vilariño, vostede rasgas as vestiduras, ráchase as vestiduras, moitas veces dicindo que a cada pau que aguanta a súa vela, e neste caso da luz, por favor, que traigan isto a un debate municipal, pareceme surrealista, porque eu pareceme unha exageración. Pero, bueno, é a miña opinión. E, señor Cuña, eu podo lle asegurar que inda que os do PSOE me puxeron un día nunha campaña electoral con unha chaqueta e aquí co bolsillo cheo de billetes de 500 que mos metía Fenosa Seica, debía ser polo de Casas Vellas. Sí, eu acordome desa campaña electoral. Eu puxeronme, supoño que sería Alba, non sei quen sería, puxeronme cunha chaqueta e aquí unha petillera, salían os billetes de 500 así para fora, e puñían Fenosa, que eu era un empleado de Fenosa. Eu asegúrolle que a min Fenosa nunca me dou nada, cobra luz todos os meses, mar da conta, pero cobra luz todos os meses. Con iso que quero dicir é que, a ver, o problema que hai das eléctricas non o vamos a debatir aquí, é perder o tempo. Ese é un debate nacional que teñen que arreglar onde teñen que arreglalo. E as portas giratorias,
As portas xiratorias, eu estou de acordo que as portas xiratorias non debían funcionar así, pero funcionan. Pero funcionan así desde que houve a democracia. Po bo e po malo. E, polo tanto, o que poidamos arreglar aquí no Concello, pois é difícil que o demos arranxado a nivel de arreglarlle os problemas. Eu podo lle asegurar que todo aquel veciño de Lalín que chega aquí, todo aquel veciño que nós non temos por que arreglar eso, todo aquel veciño que chega aquí con problema enerxético, desde servicios sociais, se ele non ten recursos, botámoslle unha mão sempre, sempre, sempre. Por lo tanto, non vai quedar ninguén, non lle van cortar a luz porque haxa un problema de impago sempre cando sexa unha familia que non pode pagar. Se o pode pagar, obviamente terá que pagalo. Así que eu asegurolles que nós temos o Departamento de Servicios Sociales moi reforzado e ben dotado económicamente e, por lo tanto, creemos que dámoslle feito frente a iso. E o resto, cada pau que aguanta a súa vela. Porque é certo que podíamos botar unha mau, pero nunha cousa que non é nosa competencia. E, pois, a que é nosa competencia, que non la vota a nós. Claro, que ese é o problema. En que punto dos acordos non está de acordo? Dígame que punto dos acordos. Eu creo que o explicou Abelino. Eu creo que o explicou Abelino, ben explicado. Ben. Bueno. Deixadevos de acordo. Home, nós deixar de percibir ingresos para forrarllos ao Estado, hombre, Concho, a ver, nós deixar de percibir ingresos porque os baixamos cando están no mínimo, ben o sabe vostede, porque... Bueno, eu que lle digo é que, desde logo, o Concello de Lalín fará a política que teña que facer. Ahora, aforrarlle cartos ao Estado non é o noso papel. É ao revés, o Estado ten que nos dar cartos a nós. Venga, non... Quen ten que arreglar o problema enerxético deste país é o Estado da Nación. Nin siquiera a autonomía. Ese é o que penso eu. Pero non teno que arreglarlo parcialmente, a todos os efectos. Porque se todos nos metemos en todos, convirtese isto nunha casa de tolos. E vostede sabe que ademais teño razón. Outra cousa que queira defender o contrario. Cada pau que aguanta a súa vela. Vamos a votar. Nós non estamos de acordo, vamos a votar en contra. Perdón. Ahora. Estamos todos, sí. Votos emitidos 19, sí 8, non 11. Queda rexeitada. Imos co punto número 11, moción de compromiso para o tema das tasas de lixo, hostelería, comercio. Perdón, quen defende esta moción? Ana Belén. Ana Belén ten a palabra. Sí. Grazas. Bos días a todas e a todas. Hoxe traemos a pleno esta moción conxuntamente cos compañeiros do PSOE. Espero que nesta sí estén de acordo porque creo que lle afecta ao Concello. Como é ben sabido por todos nós, tanto a hostelería como o comercio son dous sectores moi castigados pola crise do Covid-19. Moitos destes negocios víronse obrigados ao seu peche e outros encontráronse con serios problemas económicos para atender os seus compromisos de pago, tanto a curto como a largo prazo, incluso a súa viabilidade e, como non, pois o mantemento dos postos de traballo. Estes dous sectores, tanto o comercio como a hostelería, son sectores estratégicos e xeneradores de riqueza no noso Concello. E dende o inicio desta pandemia, as medidas e as axudas recibidas por parte deste Goberno foron escasas e tardías. A pesar, quero recordar, de que vostedes contaban cunha caixa herdada do Goberno anterior, creo que con un suficiente remanente como para axudar a estes dous sectores. Pero, bueno, aínda así, non foron capaces de chegar nin en plazo nin en forma a cada un destes negocios. Xa pouco máis que decir, simplemente que espero que si estén de acordo no que hoxe traemos aquí a pleno, que é a eliminación para 2022 das tasas de lixo, auga e terrazas para a hostelería,
e a eliminación das taxas de auga e lixo para o sector do comercio. Nesta primeira intervención, nada máis. Grazas. Moitas gracias. Como é conxunta por parte do PSOE, Alba, esta pon que conxunta aquí. Entón, Alba, ti non? Sí. Esa palabra. Ben, pois nada, disto xa falamos en repetidas ocasións desde o comezo da pandemia, no Salón de Pleno xa veu varias veces, pero non está de máis traer de novo xa que a situación, bueno, a mesma non é, pero podemos considerarla similar. Falamos alá polo mes de outubro, no pleno do ano 2020, que foi cando foi o gran berrinche do alcalde por ternos a ousadía nese momento de levar esta proposta a unha similar ao pleno sen anunciar o comentario previamente. Voltamos a falar do tema en xaneiro, febreiro, 2021, etc. E vou ao caso. Xa estamos acostumados a que cando se detectan gromos ou aumentos de positivos no noso pobo, os primeiros en pagar as consecuencias son os hostaleiros. Como consecuencia todo o comercio xa que van pois moi da man. Levamos máis de un ano, preto de 2 xa, con idas e vidas, con peches e aperturas, con un sinfín de novas normativas ou exixencias que lle custa moito diñeiro aos nosos hostaleiros. E por elo creemos que non debemos aumentar máis a carga económica que lle supón facer fronte ás taxas como a do lixo, da auga ou das terrazas, xa que son sectores pois moi importantes para nós. E, ademais, cando o Concello ten a solvencia suficiente como para eliminar as taxas que propoñemos. Temos que apoiar a todos os sectores que manteñen vivo o noso pobo, as nosas rúas e tamén o noso emprego. En esta intervención non nada máis. Gracias, Alba. Turno para Paco Vilariño. Bueno, non somos nada partidarios de facer exencións lineais, porque obviamente non é igual a situación de todo o mundo, non? En todo caso, sí que é unha moción que imos apoiar polo tema de unha cuestión de excepcionalidade, como é o impacto brutal que fai o COVID nestes sectores, e seguramente extensible a outros sectores máis que poderíamos engadirlle aquí. Eu penso, ademais, que no tema da hostelería é distinto do comercio. Penso que o do comercio, sempre o digo aquí, ten unhas raíces moito máis profunda a crise que está atravesando, porque é unha crise estrutural e de xeito de organizarse a sociedade, seguramente. E, bueno, para nós é moi importante ser capaces de apoiar, de manter, non sei, con isto non lle va a solucionar a vida a ninguén, pero se das dado un mínimo aliento para que, desde logo, facerlle menos difícil a situación actual, pois eu creo que non pode este goberno mirar para outro lado, non? Entendemos que igual hai que facer distintas políticas en función do sector que nos dirixamos, pero, insisto, como unha cuestión de excepcionalidade, sí que nos parece que o que sexa botarlle unha man, pois por nós non vai quedar. Gracias, Paco. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo, Raquel Lorenzo. Ben, antes de nada, permítanme que lles lembre algo que eu creo que esqueceron intencionadamente na súa moción e que, evidentemente, deixa coxa a exposición de motivos. Din vostedes: elevemos a consideración do Pleno medidas económicas que axuden nestes momentos a estes dous sectores. Quero lembrarlles que vostedes estuveron nos plenos de atrás, pero voulles a lembrar que o Concello de Lalín foi o que máis cartos puxo para o comercio e a hostelería dos do noso entorno, para solucionar os problemas da COVID-19. É un dos que máis destinou de todo Galicia, proporcionalmente ao seu número de habitantes. Lalín puxo en marcha, nos 16 meses máis duros da pandemia, 2 liñas de axuda, non unha, 2, a comercio e a hostelería, que foron os principais beneficiados e que entre as dúas superan o 1.000.000 de euros. Por certo, Ana decía escasas e tardías. Pois nin escasas nin tardías, porque fixérose con tanta celeridade que algún dos concellos do noso entorno aínda se están dando agora, cando en Lalín casi hai 2 meses que se deron a totalidade.
Está claro que o Concello de Lalín fixo un esforzo importante para axudar a estes dous sectores. Un esforzo importante que non se correspondeu con outras administracións, verdad? E creo que, ademais, hoxe ven ao caso unha noticia que sale nos periódicos en canto ao que a Xunta aportou aos comerciantes e hosteleiros de Lalín. Ben, eu creo que chegado a este punto, e despois do que acabo de dicir, queda claro que o Concello de Lalín foi o que máis fixo por estes sectores. Xa digo, 2 líneas, algunha delas personalizadas para cada un deles. E dicirlles que o Goberno de Lalín vai estar achegado a eles, pero vai a seguir ca folla de ruta que temos marcada e na que xa levamos traballando desde hai varias semanas. Porque estamos traballando nas ordenanzas do ano 2022 e na elaboración do orzamento do vindeiro ano. Desde o mes de agosto, e xa lles presentaremos, pero no seu debido tempo, a todos os larinenses nas vindeiras semanas. O que se lle pode adiantar é que estamos traballando nunhas propostas máis transversales a todos os sectores e non a un par deles en concreto. Xa lles adianto que estamos traballando e que presentarémola ao seu debido tempo, pero entendemos que ten que ser de unha forma máis conxunta, non só a estes dous gremios. Para a primeira intervención, non máis. Gracias, Raquel. Ten a palabra Ana Belén. Perdón, sí, que vos digades. Despois de Ana Belén, toca a Víctor Manuel. Vamos a ver. Mire, concelleira, este xogo político tan cansino de vostedes de pedir colaboración e despois intentar anotarse tantos, estas medidas que vostede relatou, olvidouselle de decir que en varias reunións, nas que, por certo, a vostede non había en ninguna, supoño que estaría convenientemente informada, foron acordadas polo Goberno e a oposición. Esqueceuse deste dato que creo que é moi importante porque vostede di, o Concello de Lalín fixo non sei cantas axudas. Aquí, eu quero lembrar, se non me leva a contraria o señor Crespo, que si estaba en esa reunión, e a señora Fernández Lamela, que creo que tamén estivo en varias, que foron acordadas esas modificacións precisamente entre os dous lados do actual salón de plenos. Esquecese vostede, moi pouco señorosa en esta cuestión, porque nós, en un momento complicado, o que fixemos foi poñernos do lado do Goberno tamén, precisamente para axudar a estes sectores. Co cal a cuestión é absolutamente compartida. Eu creo que para o potencial do Concello de Lalín económico, potencial que eu non me atopei no seu momento, as axudas pódense considerar escasas. Son axudas que hai que, evidentemente, que supoñen un esforzo para o Concello de Lalín, pero axudas escasas en canto a potencial. Por iso creo que o dixo moi ben Ana Belén. O que pasa é que cando se chegan a acordos, evidentemente, hai que ceder entre as partes. En ese momento, o Goberno consideraba que o limiar do que se podía facer era eso, e nós aceptámoslo. Despois, si é certo que algunhas axudas tardaron máis de 6 meses en chegar a xente que o necesitaba. Isto probablemente sexa non porque a concelleira de Comercio, por exemplo, en este momento non quixera que chegasen antes, sino por cuestións de procedimento administrativo. Bueno, pois isto entendo, non? Hai interventores, hai secretarios, hai técnicos que teñen que facer esta cuestión. Estou convencido que a concelleira de Comercio, se pudesen dar estas axudas en 3 minutos, prefería facer isto que en 6 meses. É lógico. Eu creo, non? Pero a responsabilidade política é a que é. Así funciona o mundo da política. E mire, nós estamos facendo propostas para os sectores máis afectados directamente. Non é lóxico que se alguén, por unha cuestión superior ou por unha decisión administrativa coa que se pode estar de acordo ou non, eu estou de acordo, por certo, pois ten limitadas as súas posibilidades de exercer o seu negocio 100%, as administracións que lle compensen. E o que estamos pedindo que faga o Concello de Lalín. Vostedes dicen que tengan a súa folla de ruta. Moi ben, que queren facer máis transversal. Pareceme lexítimo, xa veremos posteriormente. Pero non creo que esta petición este fora de punto, precisamente, e o que nos están demandando. Xa lle digo, sobre todo comerciantes, e tamén estou de acordo que seguramente esta cuestión está afectando menos no sector da hostelería. Tamén debo recoñecer. Eso é certo, por certo, moi criticado, Rafa? Moi criticado.
moi criticado por moita xente que houve moitos establecementos, non un, nin dous, nin tres, que no momento que tiñan que estar abertos, pois o martes dos dolores cerrados. E o luns uns e o martes outros, e bueno, eso a verdade é que non dá moi boa imaxe. Non dá moi boa imaxe porque o luns tiña que comer aquí con uns amigos e fomos a un sitio, estaba pechado, fomos a outro, estaba pechado, e o terceiro, e caímos no cuarto. Entón, pois, bueno, era o lunes dos dolores, e máis despois, hasta foi testigo Paco que veu tomar café ali e pillou-nos ali comendo, que non era ninguna gatoelada, pero quero dicir que anduvemos buscando onde comer, porque a idea era ir a un sitio, a outro, a terceira. Pero Paco, non invitaba eu, o que... Non invitaba eu. Non, invitou ese. Por foi quen pagou. Bueno, me prometo que sí. Quixen pagar eu, non me deixou. Pero sei dos que estaban ali que non iban a pagar, seguro. Ah, vale. Sí, algún seguro. Ben, quen lle teño que dar a palabra? Alba. Nada, eu son remato rapidísimo. Falaba Paco, claro, evidentemente con isto non lle vamos solucionar a vida, pero sí que é un gran de area para que sigan adiante. A Raquel non lle estamos discutindo que fose ou non fose o Concello que máis ou menos aportou, estamos a falar de seguir axudando, pois somos os que máis preto estamos dos veciños, como ben recorda o alcalde moitas veces. O que xa lle dixo Rafa, que fose o Concello que máis aportou, ao mellor tamén ten algo que ver coa oposición, que isto non está de máis lembrar, o que tamén estuvemos aí. A ver, que quede claro, Alba, que con respecto ao que dixo Cuyo, que eso reconocémolo, non hai ningún problema, aquí foi un acordo unánime, punto. Bueno, a ver, a concelleira está debatindo a parte que lle toca, pero aquí foi público e notorio que o fixemos en... Perdón, Rafa, pero aquí foi público e notorio que no Concello de Lalín foi con luz e taquígrafos coa oposición e o goberno, punto. Ben. Continuaba, perdona. Está falando todos menos eu. No, pero quero dicir que estamos... Que non vaiades neso que... Iso non conegamos, Concho. Bueno, xa non sei onde iba. Bueno, en fin, que as axudas chegaron un pouco tarde, pois é indiscutible. De feito, a Concelleira de Comercio vaticinou que iban chegar antes do que realmente chegaron. A petición que estamos a facer, por último, non é incompatible con que vos fagades outro tipo de medidas ou que fagades medidas máis transversais ou que fagades o que queirades. Eu creo que é compatible con moitas outras cousas que podedes querer facer vos metendo esta no saco. E nada máis. Gracias, Alba. Paco Vilariño ten a palabra. No. Perdón, ou non? Raquel ten a palabra, perdón. É que aí como era conxunta, pois... Eu creo que tocaba Paco Vilariño, pero bueno, se diz que era Raquel. Por eso. Sí, tocaba Paco. Vale, tocáballe a Paco, é que non quere Paco. Non quere que Paco non quere que veixemos impostos que non nos tocan, quere que os baixen outros. Veña, perdón, tes a palabra, Raquel. Vale, é que eu non dixen en ningún momento que vostedes non participaran. Simplemente lle respondín a Ana porque Ana dixo que foron unhas axudas escasas e tardías. Entonces, eu non dixen en ningún momento que participaran. De feito, creo que quedou máis que demostrable que foi un acordo entre todos os grupos. De todas formas, nós seguimos dicindo que o que temos que... O que temos que, bueno, o que a nosa folla de ruta o que nos marca é intentar pois unha rebaixa de impostos, pero un pouco pois máis a máis sectores, non só a comercio e hostelería, que creo que, como dixen antes, xa se fixo un apoio bastante importante neste ano e medio de atrás, e que tamén se van a ver beneficiados no resto de rebaixas. Nada máis.
tamén lle recordo, que xa se me olvidaba, xa se fixo, vostedes non foron capaces de facer unha rebaixa no IBI, IA e ICIO cando se adheriron ao Doing Business, é dicir, eso foi unha bonificación que nos trouxemos no noso mandato, entonces falamos de bonificacións, pero un pouco, pois, a todo o mundo, non só a estes dous sectores, que, digo, seguiremos apoiando igualmente. Nada máis. Vamos a votalo. Votemos. Votos emitidos 19, 8 sís e 11 nons. Queda rexeitada, imos co punto 12, expediente, moción do PSDG-PSOE sobre as verteduras. A que lle dou a palabra? E ten a palabra Mariluz. Hola. Bo día. Outra vez. Vémonos obrigados a traer esta moción despois dos episodios de contaminación dos ríos de xullo e setembro. Este verán houve 5 vertidos, chegou 40 km río abaixo, afectou o Ulla e incluso afectou outros concellos, tendo que cerrarse a zona de baño, por exemplo, da Carixa. E todo se mantivo moi oscuro. Durante 3 meses, o mes de xullo, agosto e setembro, botáronse balóns fora, aquí non se sabía nada, incluso saliron notas de prensa onde dicían que non tiña que ver o concello, que non tiña que ver votos, que aquí non fora, que non era para tanto, os vertidos non eran moi graves. Xusto un día despois de presentar esta moción, aparece como nota de prensa que a Edar de Lalín era culpa dela, que ao final sí que era culpa do noso concello, e que se lle puxo un tapón. 3 meses nos que salimos en diferentes medios de comunicación, entre eles os locales e os autónomos, que houve protestas. Cada vez que houve vertidos e moitas outras protestas desde a oposición, que ata chegou a haber denuncias do Club de Pesca Deportiva do Río Deza, e non se conseguira facer nada, nin se dicía nada. A maiores destes vertidos, podemos dicir que a Edar de Botos está catalogada por Ecoloxistas en Acción como unha das piores de toda Galicia, que nós sempre de primeiros, ainda que sexa para ir buscar a morte, e que ese río está seriamente dañado, tanto por esa depuradora como, e sei que é verdad que non é culpa toda nosa, porque veñen xurros de arriba, pero moita xente está vertendo lixo para ese río. A maiores as depuradoras do rural están prácticamente sen mantemento e están matando ríos e regatos. Isto todo, o que nos está demostrando os do PSOE, é que os ríos prácticamente vos dan igual, que simplemente son tuberías, e os ríos son vida, e son o que dan vida. Un pouco de... se lees artigos e miras por aí, daste conta de que se un río está morto, a zona está morta. Entón, o PSOE queremos información sobre estes asuntos dos ríos que consideramos bastante graves e sobre estes vertidos. Así que temos varias preguntas para o concelleiro, que non sei se máis vai respostar, pero interesaríanme. E é saber se está todo solucionado con respecto aos vertidos, se chegou co arreglo que se fixo, se revisastes ben as instalacións tanto desa depuradora como a de Botos, se considerades que xa está todo arreglado, se veremos máis vertidos, e se arreglará ou se cambiará a depuradora de Botos. Gustaríanos saber cal foi o dano ambiental realmente, que se faga un estudio, porque el edil de Medio Ambiente, César Reboredo, destacó que no hubo mortandad de peces y Reboredo indicó que donde estaban haciendo las actuaciones vieron 2 truchas grandes, prueba, dijo, de que la fauna del río no se ha visto afectada por esta filtración. O río ten máis cousas que troitas. Ten plantas, ten outros animales, ten microbiota, entón pode afectar a outras cousas, non só lle afecta as troitas. Gustaríanos facer que se fixera unha evaluación dos ecosistemas fluviais, tanto para saber como quedaron dañados e como están, como para se volve a haber máis verquidos, como se dañaron cos novos verquidos.
E gustaríanos saber as composicións dos verquidos, un dos motivos para saber cal foi a problemática e outra para saber cal foi a orixe, para así aprender. E gustaríanos que todo isto fora unha información pública. E non teño nada máis que comentar. Moi ben, Mariluz. Tes a palabra, Paco. Sí, vamos a ver, para nós o problema non é un problema da depuradora, entendemos que non reside o problema. O que sí nos parece moi interesante desta moción é que efectivamente podamos falar de que por que a día de hoxe seguimos sin información de distintos vertidos que aí se fixeron, non? Iso para nós é o importante, non? Nós, ese respecto, non só denunciamos o tema, sino que levamos o Parlamento Galego e agardamos que se nos dé cumprida a resposta das iniciativas que aí trasladamos, non? Pero a cuestión é que como é posible que ao longo de varios meses se produciran distintos vertidos e que non haxa ningún tipo de información, primeiro, sobre eles, segundo, de onde viñan, de verdade, é unha administración como a que temos, que non sexa capaz de averiguar que un impacto como que tan visible, como que se fixo no río, non averigue de onde ven e, obviamente, unha terceira parte para que se lle quiten as gañas de quen fai estas animaladas, que non exista ningún tipo de sanción ao respecto, non? Que nos coñezamos, claro. Se non sabes de onde ven, pois é imposible que haxa a sanción correspondiente. E para nós isto é así, algo que todos, vemos, que xa case asumimos que non vai ser a última vez, que quen o fai, obviamente, pois supoño que se sentirá impune a ese respecto e que, é para nós grave, pero tamén é moi triste que alguén se sinta, ou varios, porque non sabemos de onde ven iso, se sintan con patente de corso para facer estas cousas no río, non? E, claro, quen ten as competencias e a obrigación non só de velar, sino, obviamente, de sancionar para que isto non se volva a repetir, pois que verile pola súa ausencia, pola súa falta de transparencia, e nos entendemos co Concello, que non ten competencias, digo, directas nesta materia, pois o que terá como mínimo é que non ser un actor pasivo ao respecto e ser, desde logo, alguén que se involucre exixindo estas cousas que estamos dicindo desde o BNG, non? Nos parece o máis lóxico e que, desde logo, sería algo que a todos nos ten que unir, preocupar e unir para, desde logo, que non se volva a repetir. Agora ben, cando estas cousas pasan sin ningún tipo de consecuencia, o gallaco que este falando se equivoque, estaría feliz de facelo, pois o que auguran é que non será a última vez en que se produza. E non se producirá con máis ou menos danos, non o sabemos tampouco, pero chegará un momento que o dano vai a ser importante. E aí, pois o gallá non cheguemos. Gracias, Paco. Turno para compromiso, que lle do palabra. Miguel Medela ten a palabra. Hola, bons días. Bueno, pois nós, primeiro, dicir que estamos a favor desta moción que presentan os nosos compañeros do PSOE. Sí que tamén nos gustaría saber, como xa dixeron os dous compañeros tamén, tanto do PSOE como do Bloque, saber a procedencia do vertido, non? Porque, ao final, xa pasaron os meses, non sabemos, a única culpable é a depuradora, que pensamos que non é só o culpable a depuradora. Queríamos saber de onde se orixinou este vertido, non? E tamén queríamos saber se as medidas que tomaron cando se originaron os vertidos, como así tamén saber se van tomar máis medidas, se vai haber máis vertidos e van tomar as medidas. Gustaríanos saber que nos lo diga, porque, ademais, o concelleiro de Medio Ambiente é bastante activo nas redes sociales, pero por estes temas, sí que non estuvo nada activo. Non sei se cos prismáticos que ten agora, pois poderá mirar desde lá, pero, quero dicir, non sabemos. Bueno, para esta primeira intervención, nada máis. Miguel está gracioso hoxe. Non. Eu sí, claro está. Sí. Digo unha cuestión de eu non sei o que é dos prismáticos. Que é iso? Cales son os prismáticos? Non sei.
No, que va, que va. Polo que pon vostede. Teñente vigilado, César, que eu non sabía que andabas con primáticos, Gracias, Marisa. Vamos con... Toca o turno ahora a Mariluz. Mariluz ten a palabra. Perdón. Avelino, perdón. Avelino ten a palabra. Vai defender a Avelino. Ti querías que a defender a César, entón? No, César, Avelino, ten a palabra. Bueno, vou empezando xa polo que estaba dicindo o señor Cuiño. Eu creo que calquera que vexa a primeira parte do pleno foi todo o pleno porque vostedes fixeron e vostedes aconteceron. Pero foi da súa parte hacia nós. Pero, bueno, estaríamos en plenos diferentes. Ben, en primeiro lugar, pois, é evidente que sucederon uns sucesos no río que a todos nos entristecen e, por suposto, que non poden volver a suceder. E, por suposto, que nós temos a responsabilidade de gobernar e de intentar darlles unha solución a este tipo de problemas, como hai moitos outros. Tamén é certo que hai que poñer en contexto a situación que hai actualmente en Galicia. E, por exemplo, onte salía un artículo no periódico que, bueno, é moi revelador, que decía que la mitad de las depuradoras de gestión municipal presentan algunhas deficiencias. E é un problema de todos os concellos, porque teñen un altísimo investimento, necesitase ter coñecementos técnicos especializados, e logo, por suposto, o investimento tendo a dispersión xeográfica e a complexa orografía que ten Galicia, é un concello como Lalín, atender estas cuestións, realmente económicamente supoñen moito para o concello. Dito isto, nós queremos lle dar unha solución. Queríamos añadir unha engadga á moción que vos presentades, que sería a seguinte: acreditadas as necesidades de actuacións para optimizar os servicios municipais de abastecemento, saneamento e depuración no Concello de Lalín, acordar pedir á Xunta de Galicia, no marco de colaboración prevista no anteproxecto da Lei Xestión do Ciclo da Auga que a Administración Autonómica está a tramitar. Sería añadirnos ese punto donde nós pedimos á Xunta de Galicia que nos incluya no seu proxecto de lei de xestión da auga, que non é outro proxecto desde a Xunta de Galicia que asumir as depuradoras dos concellos. É o proxecto que está traballando actualmente. Neste momento Galicia ten 28... Polo que levo pelexado 25 anos. Neste momento a Xunta de Galicia ten 28 concellos nunha situación privilexiada, como pode ser o caso de Tomiño, donde xa se lles fai ela cargo da depuración, e neste proxecto de lei o que vai asumir é a responsabilidade das depuradoras daquelas administracións locales que accedan a sumarse a esta lei. Evidentemente, para nós é un problema que nos desborda, que pasando a Xunta de Galicia e se todos os concellos se suman vai ter unha capacidade e unha economía de escala importante para poder facer unha boa xestión da rede, e esa é a nosa proposta, a par que nós seguimos traballando, porque, por exemplo, unha das propostas desta legislación é facer un estudio da rede de saneamento, e cabe recordar que nós, desde que chegamos a este goberno, xa fixemos eso, que temos o Plan Director de Saneamento do Centro Urbano de Lalín, que é un proxecto que costou máis de 300.000 euros, que é a base para poder saber o que hai que facer, coñecer como está todo, onde estamos tendo vertidos, onde están facendo entradas de auga, e nós estamos traballando. E tamén recordarlles que no seu anterior mandato tuveron dúas accións moi importantes e, sin embargo, non fixeron nada para poñerlle solución. Nesta primeira parte, nada máis. Gracias. Turno para Mariluz. Turno para Mariluz. Sí. En principio, a dúda que temos é que implicaría eso, cales serían as condicións que tería que aportar o Concello ou non, ou todo eso. Escoitando eso, pois non creo que haya problemas. Habería que ver as condicións. E
E de que as depuradoras de Galicia están mal, eso xo sabemos, pero eu quero mirar polas de aquí porque eu vivo aquí. Que me saque unha nota de prensa non me influe. Eu quero que funcione ben a de Lalín, dame igual como funciona a de Vila García ou a da Veiga. Bueno, pero que me interese. Ahora mismo estou no pleno do Concello de Lalín, terei que defender as depuradoras do Concello de Lalín. Vale. Cales serían as condicións do... A transaccional. Non se che vai gravar. Ten que deixar micrófono. Non, pero espera. Así teño que parar o proceso, para. A ver, facemos aquí un... Ben. Abelino. Ben, nesta proposición de lei, pois a Xunta de Galicia fai unha aposta decidida por mellorar a vida dos ríos e con ela o que fai é asumir a depuración dos concellos e todo o que ten que ver co sistema de augas, donde os concellos... Perdón, pedime só un inciso porque isto é importante. Mirade, cando eu estaba de presidente da FEGAN, unha das cousas que levamos os concellos de interior é unha reivindicación que eu había pactado no seu momento xa con Pepe Cuiña, porque no seu momento, por culpa da ría, quixeron coller os concellos que teñen as depuradoras na costa, porque obviamente son concellos turísticos, entón colleron unha depuradora de Pollo, colleron unha depuradora, bueno, dos concellos costeiros. E levaba a Xunta. E nós tiñamos que pagala nós. E só a enerxía eléctrica é un coste enorme. Entón, eu acórdome que foralle protestar e dixérame con bo criterio que lle parecía lóxico, pero que había que arbitrar unha medida total, que despois, desde a FEGAN, fixemos unha proposta dicindo que pagamos prorrateadamente todos os concellos e que a Xunta se faga cargo de todas as depuradoras de Galicia se queren ter os ríos limpos. E, mira, eu acórdome de ter unha reunión co director de augas daquelas, que non sei sería Emilio García Gallego, pudera ser, ou Agustín Hernández, non todos. E, mira, vamos a ver, o que pretendemos é que se querede realmente sanear os ríos de Galicia, os concellos uns teñen recursos e outros non. Uns teñen medios e outros non. E, ademais, cada un é fillo do seu pai e de súa nai. Co cal, se querede realmente sanear os concellos, as depuradoras, tedes que facervos cargos das depuradoras. E nós que paguemos por rateado. Eu non salgo de pagar o mesmo que estamos pagando. Pero que o leven eles. Entre outras cosas, porque se sale mal, que se sancionen a si mesmos. Porque agora, cando hai un vertido, sancionan a ti. Despois a depuradora deles que se sancionan a si mesmos. E senón que busquen porque está mal vertido. Que ocorre? Que, gracias a Deus, nesta lei tan controvertida, e que sempre son as leis controvertidas, cada vez que se saca, que queren sacar, meten eso. E teño que decir que aí teño parte non teño paternidade ninguna, pero é unha reivindicación miña en nombre dos concellos galegos de cando estuve de presidente da FEGAN. E se se vai facer, porque claro, é injusto, a concellos grandísimos non lle costa €1 a depuración. Costa, pero pago a Xunta. Pero a nos costanos un montón de pasta. Entón, agora a lei galega meteo. O tema está falado con eles e creo que pode ser unha solución. Non, por suposto, a ver, eso non vai ser mañá, nin pasado, nin dentro de 5 anos, pero se dentro de 6 ou 7 ou 10, xa me conformo. Porque eso, a ver, Tobi, a única forma de sanear os ríos é que a depuración se faga integral por parte dun organismo como é Augas de Galicia, porque é que ten competencias, é que pode sancionar dunha maneira exemplar, que ti non podes, en teoría podes, pero na verdad, a verdade é que non se pode. Ti agora colles unha empresa vertendo aceite queimado, que pasou o caso, iniciamos un expediente e anulouse. Por que? Porque hai fallos en procedimento, ti pasas o oral pasa o ali, o outro dixe que non sabe. Augas de Galicia é que ten realmente a sartén polo mango. Entón, eu teño moi claro que é a solución, é logo meter os colectores ao lado dos ríos e facer unha depuradora conxunta cos sereles poden facer. Aquí o que hai que fazer é unha depuradora onde verte o Deza ou Ulla, hai que facer unha depuradora e que aporrateen os concellos de Dozón, de Lalín, de Vila de Cruces e de Silleda. E depuramos toda a comarca do Deza, que non é tanto, son 45.000 habitantes. E depuramos toda a comarca do Deza e xa se verte o Ulla todo en perfecto estado de revista. E só é un colector, e nese colector imos enganchando todos. E iso é o ideal, é suprimir as depuradoras municipales que hai, que a maioría delas están obsoletas, incluídas as nosas. O de unha depuradora xeral estaría incluído dentro do que comentou de meterlo na Xunta? Non, a ver, se a Xunta fai a depuración, ela coiche as depuradoras túas, que ocorre? Despois ten que facer un plan, e as depuradoras túas, ao mellor dúas xuntas nunha. Claro, unhas cambiarás, outras... Eu o plan na miña cabeza teño,
prorratearíamolo, é dicir, a Xunta facerse cargo das depuradoras, que ahora mesmo estáse facendo cargo de depuradoras de varios concellos, que é injusto, porque para nós costaron máis. Por exemplo, o Pollo non paga €1 por depurar. É certo que se fixo cos municipios da costa. Naquel momento Galicia era un tema turístico, entón vamos coller se non escapamos, botamos a xente das playas. Pero unha vez que xa pasou esa etapa, eu creo que agora debemos a todos os concellos. Entón, eles, agora mesmo, non nos costaría nada se fixeran o que están facendo. Pero eu que digo é que, como ese é inesumible, nos prorratearíamos. Imagínate, a nos están nos costando depuradores, por exemplo, 300.000 euros ao ano. Eu prefiro pagar os 300.000 que nos están costando, eu non, o Concello de Lalín é mellor que pague os 300.000 que nos está costando e que arreglen eles o problema. Repoñen eles unha cousa, outra, e máis, son eles os de augas, é que non ten que facer. A conselleira está sendo valiente neste tema, moi valiente, e eu felicito, porque iso botase ao lombo unha lousa de carallo. Pero é a única forma de sanear un pouco os ríos galegos. É a única forma, non é outra forma. Pódese predicar o que se queira, que se poñan depuradoras novas, sí, teoría. A práctica non é así. A práctica é que a única forma de meterlle dente aos ríos galegos, porque na costa xa está facendo, é facendo esa depuración. Pero é que ten que subilo, Rafa, se non nos sube non se dá feito frente a eso. Eu supoño que os terá que subir. Non sei, non está. Luz, quedou claro. Luz. O texto, títase o texto. Sí, ti leo o texto da engádega. Perdona. Acreditar as necesidades de actuacións para optimizar os servicios municipais de abastecemento, saneamento e depuración do Concello de Lalín. Acordar, pedir axuda á Xunta de Galicia no marco de colaboración prevista no anteproxecto da Lei Xestión do Ciclo da Auga, que a Administración Autonómica está a tramitar. Tamén, a colación desto, que ademais neste día salirá, non vai a supoñer, aínda que houve algún alcalde que xa o dixo, ningún incremento, ademais así o asegura en prensa a conselleira, na factura para os veciños. O que si é certo é que no proxecto a Xunta de Galicia vai asumir, vai acoller o canon da auga e vai ela encargarse dos impostos. Incluso a previsión é unha reducción dun 10% se collen os concellos todos dunha zona, porque esa é a economía da escala. A ver, si realmente... A ver, non vai sumir se estamos facendo como facemos agora. Así non fai falta subilo. Ora, se hai que repoñer un montón de depuradoras, habrá que ocurre. Home, ao mellor tamén aí poden coller algún plan Europa e poden agarrar e facer ao mellor con fondos europeos 20, 30 depuradoras, ya arreglan o problema. Porque aquí o Deza arreglan cunha depuradora. No Deza, onde verto olla, un colector por todo o río, desde Dozón, digo ben, desde Dozón, e ese... primeiro polo Asneiro e pois polo Deza, pagamos por rateado Cruces, Lalín e Silleda. E entón o río, tanto Cabirtas como o río Deza, como o río, como o Asneiro, irían saneados. E é a solución, non hai outra. Non hai outra. E, oye, que pasado mañán, que para facer eso hai fondos europeos, non hai que subir impostos. Que hai que quitarlo de algún sitio, pois ao mellor habrá que subirlos, pero en principio aí hai fondos europeos que sí que estarían para eso, e que probablemente se poidan acometer. Ahora mesmo as depuradoras das grandes cidades que se están metendo millonadas nelas están pagados con fondos FEDER, casi todas, Sí. Novos periódicos novos impostos en... Bueno, dicía o señor Rafa, dicía o señor Secundino de Cotarelo, cando lle preguntamos os rapaces novos que íbamos carvacas, e señor Secundino, choverá? E dicía ele, xa se saberá, falaba así o ese, xa se saberá. Isto tamén xa se saberá. Obviamente, o que suba imposto sabe que ten a reprimenda da oposición, sea quen sea. Pero, desde logo, se queremos solucionar o saneamento, non queda outra. O resto son paños quentes. Se queremos solucionar, coste, non queda outra. Eu prefería que nos costara máis e poder ter o río saneado. A mí dame unha rabia ver o río porque esta é unha sensación de impotencia que... O que? Eu son liberal na parte que me toca e na parte que non me toca non son liberal. Sí, por favor, simplemente decidenos aceptar esa emenda e se aceptar esa emenda votamos a favor. Perdona.
É que isto foi unha... Sí, sin Foi problema. atípico. Foi unha... Quería comentar que é un plan que está, eu creo que todavía demasiado verde, que está sin madurar, entonces me parece que eso daría incluso casi para unha moción noutro momento, cando o plan da Xunta este máis elaborado, e ahora mismo non me parece que sexa un sitio para traer a Pero a Xunta ten, colación. ahora mismo, a ver, Mariluz, a Xunta ten un proxecto de lei para levar xa a Parlamento, o sea, non é que máis cerca é imposible, o sea, hai un proxecto de lei para leválo ao Parlamento. Quero pensar que o meten xa agora antes de Navidad, máis rápido imposible. Home, os trámites que leva unha lei, que é normal. Pero non vamos a diría antes de que este feito. Por que non votamos isto tal e como está e depois presentados unha moción? Nós comprometémosvos a apoiala. Nós fixémosvos unha proposta, se non a queredes aceptar, pois encantados da vida. Esa típica Alba é o típico que distinción. Nós temos esta vosa... No, Rafa, estou dicindo agora exactamente igual. Estou dicindo que nós fixemos unha contraproposta para votar a favor, se non la aceptan, votamos a favor, se non, eu creo que estamos sendo xenerosos. Nos facemos Pero non unha... está destachando nada, ni modificando ningún punto. Isto apróbase e traese unha moción. Pero é que nós para votar eso a favor queremos facer engádega, porque nós o que queremos é non tapar os ollos, queremos solucionar o problema. E nós tamén. O problema, pero por que imos ter por pleno que ven, é dicir, vos... A ver, aquí estamos cun tema político. Ben, non o sei. É que daqui a que salga, claro, é que... A ver, nós puxemos un único condicionante, Mariluz. Nós votamos a favor se nos aceptades esa engádega, e se non aceptades esa engádega, votamos en contra. Pero non pasa nada, é dicir, o que vos queirades, vos decididio vos. Votar en contra. Vale, pois xa está, pois para iso excusamos perder o tempo. Claro. Home, pero estuveste nos facendo perder o tempo. Parece que queríades ir, pero non, porque está claro unha cousa, Mariluz, que vos o que queredes é política. Se quixerades solucionar o problema, aceptadelo. Estamos falando de que si a moción tal como está, solo aprobades se lle metedes vos dúas líneas a maiores. Non, se lle metemos unha línea maior non. Se propoñemos unha proposta real de solución. Pero que esa proposta real traede a vos. Traede unha moción. Pero xa traeremos cando nos... Pero ahora trouxeste la vos. Claro. Pero, a ver, pero vos sodes moi libres de aceptala ou non? Por que vades votar en contra? Argumento. Unha proposición de lei que non conocemos. Claro, que non está nin aprobada. Pero estou che dicindo que a proposición de lei é facerse cargo a Xunta das depuradoras todas. Eso é o que diciste, pero mañá... Non vale, non é por poder non querer, meu que queredes. A ver, este é xogo político, vos o que queirades. Non é xogo político, está de lo facendo. Votamos, venga, ala, votamos e listo. Nós votamos en contra, non aceptade a emenda, non? Perfecto, pois votamos en contra por non aceptar a emenda. Está claro. Bueno, engádega ou emenda ou como queirades. Vamos a votar. Esperade que teño que lle dar ao trebello. Votade. Ana Belén falta por non... Ai, agora non está. A ver. Eu vexo aquí 17, pero tiña que haber 18. Ah, non, que marchou Marisa. Marchou Marisa tamén. 17 votos emitidos, 7 sís, 10 nons, queda rexeitada. Vamos co punto número 13, moción do BNG, reactivar as contratacións parcelarias no noso Concello e garantir a protección ambiental. Ten a palabra o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, don Francisco Xavier Vilariño. Moitas gracias, don Xosé Crespo. César, non queres un descanso, non? É porque ahora logo acabamos, home. Non, digo, como chegan as mocións do bloque, non di de facer un descanso. A ver. É broma. César, é broma, Bueno, vamos. É broma. Pois imos ben. Exacto. Vamos a ver, eu xa anunciei no anterior pleno cando se batiu aquí da concentración de Vilatruxa e Losón que estábamos traballando nunha iniciativa neste sentido e a que traemos hoxe aquí, non? Nos queremos dar un trato, no conxunto dos procesos que se están facendo, que en la LIN obviamente foron acometeronse históricamente 13 procesos de concentración parcelaria, dos que 5 están rematados,
e dos que, bueno, quedan dúas en fase de acordo, non? Que xa falamos no pleno anterior, como son Vilatuxe e Losón, despois dunha eternidade de anos, e atópanse en fase previa de concentración está Cercio, Noceda, Bendoiro, Anzo, Madriñán e Busto, estas tamén con concentracións decretadas antes do 2010, e que, bueno, tamén nos atopamos con que están paradas desde o 2013, ni máis ni menos, a de Valvermés e Sello, non? Bueno, e xa 3 que se deixaron caducar ao longo destes 3 anos. Bueno, esta é un resumen rápido, obviamente, da radiografía do que supoñen as concentracións no noso concello. Os distintos procesos son os procesos que afectan estas das que estamos falando, e xa non inclúo, obviamente, as 3 que se deixaron caducar, a 3.237 propietarios afectados nestes procedementos de concentración parcelaria e que afectan a base territorial de 26.250 parcelas, ni máis ni menos. Isto para nós é unha situación insostible, por iso facemos a iniciativa en doble perspectiva, tanto o tema de que se reinicie reactivar o que son as concentracións parcelarias, dotándoas, obviamente, non pode pasar de outro xeito, dotándoas do que son prazos e orzamentos, senón é imposible que isto chegue a bo porto, e, por outro lado, tamén garantir, queremos tamén incluir este debate, garantir a protección ambiental das mesmas, non? Entendemos que, obviamente, se teñen feito, non teñen primado, desde logo, este tipo de criterios, cando entendemos que ambientalmente tiña que ser unha cuestión transversal en calquer procedimento deste tipo, e que debe garantir, obviamente, a estrita protección medioambiental dos espazos onde se executan, e que tamén, como non, para o BNG non son, porque a veces parece que se plantexan nesos termos, non son para nada incompatibles, e máis é necesario que estes dous aspectos casen, non? E por iso pedimos nesas dúas perspectivas, non? Entendemos que isto está traendo unhas grandes consecuencias a moitísimos veciños e veciñas do noso concello, que se ven nunha inseguridade xurídica, concentracións que sabemos que superan de longos 20 anos incluso, tanto, o falábamos outro día, do que poden supoñer o tema de licencias agrarias, do que é un problema xurídico, hasta que lle entregan, como pode ser, incluso vemos Losón ou Vilatuxe, que están rematadas, só lle faltaría de logo a entrega de títulos, pero mentras eso non se afirme, pois vemos que, e o ritmo que leva a Xunta, tanto pode tardar semanas como pode tardar anos, e que, polo tanto, isto asume nesa inseguridade xurídica os nosos veciños. Isto trae, obviamente, porque, claro, os procesos de concentración son os procesos complexos, son os procesos caros, onde a administración invirte moitos cartos, e que, desde logo, ten unha finalidade clara, que aposta, obviamente, por potenciar o sector agrandeiro, pero vemos que, desde logo, estes procesos, desde o día que se decretan ao día que se entregan os títulos, non cumplen en casi ningún caso os obxectivos, porque xa cando chegan se efectivizan estas concentracións, vemos como nesos sitios desapareceron a maior parte, e incluso en algúns sitios a totalidade, do potencial ou das explotacións agrogandeiras que ali existían. Nós non queremos que iso pase, non queremos, desde logo, que isto sexa un proceso que axude tamén, como estamos vendo, a eucaliptización do noso concello, e sabendo que, ademais, o noso concello, eu sempre o digo, para poñelo en valor, que é dos concellos que mellor está a ese nivel, e que, polo tanto, para nós é moi importante que este goberno actúe nesa dirección de non permitir que... Paco, terminou o tempo, pero se queres, douche máis ou despois? Non, como vexas. Pero non me darías. Non, deixe 5. Pasa que ti pasache como a mí falar moito. Ten a palabra a Xoe a Cristóbal. Está o... sí, está ahora. Sí, vale. Bueno, rapidamente, a ver, este grupo municipal procesou unha moción o 29 de xaneiro deste ano, na que se propoñía instar da Xunta de Galicia a urxente axilización e remate das 5 parcelarias de Cercio, Santa Valla de Losón, Vilatuxe, Noceda, Bendoiro, Anzo, Madriñán, Busto e Valvermés Sello. Ademais, tamén, posteriormente, se trouxo tamén o tema das parcelarias, ainda no pleno pasado, unha cuestión xa máis puntual
do tema das licencias de obra naquelas parcelarias que tiñan, que había acordo, pero ese acordo non era firme. A verdade é que o balance de 50 anos de parcelarias en Lalín é absolutamente frustrante e decepcionante. Hai 5 parcelarias rematadas, como se dixo aquí, pero eran, que se iniciaran xa a mediados nos anos 70 e 80, pero entre as 5 eran 888 hectáreas, o sea, prácticamente nada, un 2,7% do territorio. 3 canceladas, pero tamén eran bastante puntuais, eran moi pouco significativas. E logo as 5 parcelarias xa realmente importantes, que son as que están sin rematar, que se iniciaron entre o ano 1976 e o ano 2008, e estas, afectan xa unha cantidade importante de hectáreas, 6.400, pero ainda con todo isto, ainda que estuveran xa, unha vez que estén rematadas, estaríamos falando do 19% do territorio de Lalín parcelado, non? Por cual o balance para 50 anos de actuación é absolutamente, repito, ridículo, nefasto, todo o que se poida decir. O propio alcalde recoñecía nese pleno de xaneiro, que Lalín perdera o tren cando concellos como Silleda solicitaron a parcelaria. E a conseguiron, tiñan desde aquelas a parcelaria, pois xa convenientemente, e xa están en segundos procesos de reparcelación. E non só se perdeu ese tren, porque dá a impresión de que Lalín perdeu todos os trens que pasaron despois tamén, porque co panorama que acabamos de describir, pois a verdade é que parece eso. Tamén recoñecía o pleno, a presidencia, que as parcelarias de Lalín duraban o que duraban, ou sea, unha eternidade. Pero que parece que a Xunta, en certa medida tamén, o Concello de Lalín, pois que está a outras cousas, non? No propio debate, decía o concelleiro que tanto o alcalde como incluso nalgúna ocasión el mesmo que fixeran distintas xestións co Consello de Agricultura, pero o único que falaron nesas xestións basicamente foi no tema das novas non concentración parcelarias, sino son reestructuracións parcelarias que de Ollas, Sasán a Veiga, Cristimil e Galegos que se están iniciando, pero non en realidade creo que falastes a fondo do tema da urxencia de rematar as parcelarias. Eu creo que precisamente esta aposta por este novo proceso da mellora da estrutura territorial das explotacións, que é no que consiste as reestructuracións parcelarias, pois eso eu creo que está acabando, agora a Xunta aposta por este modelo, e eso está acabando coas parcelarias e eternizando o proceso das concentracións parcelarias de antes que viñan de atrás. Creo que se está invertindo máis diñeiro neste novo modelo, que pode ser interesante, non o discutimos, pero que non pode ser a costa a eternización das parcelarias anteriores. O que estamos falando na práctica é por todos os problemas e das graves consecuencias que traen estas parcelarias e o proceso eterno que teñen, non? Que, xa non só os problemas de inseguridade xurídica, sino problemas de accesos a fincas, problemas do estado dos camiños, problemas coa propiedade, etc. Por lo tanto, isto é algo que non me explico como a Xunta dunha vez non se empeña e pon diñeiro en riba da mesa para rematarlos dunha vez por todas. Moitas gracias, Cristóbal. Por parte de Fernando Vilariño ten a palabra por parte do Compromiso por la Lei. Bo día. Nos estamos a favor desta moción pola seguinte razón, porque entendemos que os plazos de execución das obras non poden alongarse durante tanto tempo. O cal ten a súa importancia que repercute na rentabilidade das explotacións agrogandeiras e máis no noso Concello, que de eso dependemos tantas familias, é dicir, unha gran parte de familias dependemos deses terrenos. E por outra parte tamén vemos que onde se fan concentracións parcelarias, onde están terminadas, non se está considerando as plantacións autóctonas que, de feito, as que se realizaron vese totalmente árboles
autóctonos que arrásanos completamente. E iso vese no paisaxe, repercute moitísimo no paisaxe das aldeas, que cambian totalmente, de ver unha plantación de 200 anos a ver plantacións novas, que de feito córtanse árboles autóctonos para replantalas con árboles foráneos. Sabemos cales son, por non criticalo máis. Pero iso nas aldeas estámoslo notando moitísimo de visitar unha aldea antes e despois das concentracións. Debíase intentar facer algo por reservalas ou, polo menos, defender un pouquiño as plantacións autóctonas, que sería ben recuperar algunhas que levaríanos moitísimo tempo, e iso tardaríamos anos e anos en volver a ver plantacións como hai agora, onde non se realizou a concentración. E nada máis. Gracias, Fernando. Ten a palabra Abelino Souto. Ben, vaya por diante que nós vamos a votar a favor desta moción, pero si é certo que vamos facer algunha puntualización. Actualmente, como se falou aquí, no Concello de Lalín temos 16 zonas en concentracións parcelarias, que son un total de 11.325 hectáreas e que se dividen en 3 zonas. As zonas que máis falamos hoxe aquí son a zona de Cercio, Noceda, Bendoiro, Anzo, Madriñán, Busto, Santa Baia de Losón, Val, Bermés, Sello e Vilatuxe, que son un total de 3.222 hectáreas, e que, falar que foron lentas, sin dúbida que foron lentas, pero creo que non o podemos simplificar simplemente a eso. Cada unha foi diferente, cada unha tuvo por diferentes motivos, e o certo é que actualmente a Xunta de Galicia está traballando en rematalas, e prova deso é que en moi pouco tempo xa lle van entregar, por exemplo, os títulos definitivos á parroquia de Vilatuxe. Prácticamente xa teñen rematado e xa van facer a entrega dos títulos de Vilatuxe. E por outra parte, nós desde o Concello seguimos traballando e seguimos coa Xunta de Galicia para meter as novas zonas en parcelaria, como son Cristimil, Galegos, Eirián, Goiás, Xexán e a Veiga, que supoñen un total de 3.042 hectáreas. Neste momento, estas zonas de parcelaria encontranse en fases de estudio medioambiental. No caso de algunhas, aínda que van parexas, xa está rematado o estudio medioambiental. No caso de tamén xa están feitas as enquisas a veciños, que me consta que ainda estuveron as facendo nestes momentos, co cal xa se está facendo a tramitación previa a decretalas, que está moi avanzada actualmente, co cal en breves supoñemos que estarán decretadas. E respecto ao segundo punto, na actualidade xa hai unha lei que rixe eso, que é a Lei 4/2015, 17 de xuño, que evidentemente ten as directrices que hai que respetar da paisaxe, dos árboles autóctonos, da fauna e demais, de cando se fai unha concentración parcelaria, pero, por si isto non fora suficiente, actualmente a Consellería de Medio Rural está a traballar nun manual de integración ambiental e paisaxística dos procesos de reestruturación parcelario, e ademais está o facendo da man de quen ten o coñecemento, como é o Colexio de Enxeneiros Agrónomos e a Asociación de Enxenería de Ordenación do Medio Rural. Co cal, aínda que llevamos a votar a favor desta moción, o que vostede está a pedir nesta moción xa se está facendo, xa se está levando a cabo e se está traballando nelo desde a Consellería e desde a Xunta de Galicia. E, como ben dixen, facendo unha aposta por Lalín superior dos 20 millóns de euros de investimento no noso Concello. Gracias, Abelino. Paco Vilariño ten a palabra. Sí, bueno, eu noto... 3 minutos, que despois non che duran. Ainda teño peche despois. Bueno, claro. Pero estamos de acordo. Non, digo, que ademais coa atitude que ten Abelino, acabo rápido. Unha cuestión, a ver, nos facemos unha moción, obviamente, para que valga para algo e se aprobe e a ver se somos capaces de desbloquear isto. Pero, home, cando hai concentracións, non? Como, por exemplo, de Vilatuxe, que está decretada no ano 86, non? E que se retoma despois de 33 anos, eu creo que estamos falando de auténticos bochornos
e que a Xunta, desde logo, non fixo moito ao respecto. Estamos falando, porque dis que a Xunta está traballando nelas, que desde o 2013 está parada, por exemplo, Valmermés Sellos, que afecta ni máis ni menos que a 750 propietarios. Se falamos de Noceda, Bendoiro, Anzo, Madriñán e Busto, que se iniciou no 2011 e retomada no 2009, está parada desde aquelas, afectando a casi 1.200 propietarios. Bueno, obviamente a situación eu creo que é dramática. Unha administración que iniciou distintos procesos e que estes procesos, desde o seu inicio ao fin, estamos falando de máis de 35 anos, home, eu creo que de verdade non é para defender a Xunta por parte de vostede dicindo que está traballando niso. Creo que non é unha prioridade, ni moitísimo menos, por iso nos falamos de reactivalas, pero reactivalas non de boquillas, sino poñéndolle, obviamente, datas e tamén, evidentemente, orzamento ao respecto. E no tema das medidas ambientais que nos propoñemos é porque a Xunta, bueno, estará traballando nelo. Eu xa non entro en esa cuestión. O que sabemos é que non existen neste momento, como nos interpretamos, que teñen que priorizarse no respecto ao medio ambiente e, desde logo, visto a historia e os danos gravísimos que se teñen feito ao longo de todo o país a hora de executar estas concentracións. Por lo tanto, eu creo que os nosos veciños o que non poden estar, porque ao final, en vez do beneficio máis grande o dano que fan co beneficio que acarrean, eu creo que ademais agora hai sistemas moito máis áxiles que as propias concentracións para lograr o que se está buscando, incluso moito máis baratos para a propia administración, pero nas que estemos abertas, eu creo que este goberno ten que, poñerse firme e defender que isto ten que rematarse, porque non poden estar os veciños sufrindo ano tras ano as consecuencias única e exclusivamente da incapacidade e da falta de compromiso político da Xunta para rematalas. Non lle botemos, desde logo, a culpa aos veciños de que isto non estén rematadas por culpa deles. Todo o contrario, boa paciencia teñen, por certo. Gracias, Paco. Partido Socialista. Sí, rápidamente. Ben, rápidamente, a ver, Abelino, estás confundindo que é unha concentración parcelaria con o que é unha reestructuración parcelaria. Entón, non metas todo no mesmo saco porque unha ten uns problemas e outros ten outros. E os problemas das concentracións parcelarias non nos van a solucionar a Lei 4/2015. De acordo, porque se aplica a reestructuracións parcelarias. A concentración parcelaria pretendía xuntarlle aos propietarios a todas as parcelas que ten en 3 ou 4 fincas, no menor número posible de fincas. En cambio, a esta reestructuración parcelaria, por o que dice a lei, pretende a mellora de estruturas territoriales das explotacións existentes. Vai máis encaminhada a explotacións, non a propietarios, que pode ser moi defendible, non é o momento de valorar eso, pero non ten nada que ver co proceso de concentración parcelaria. Por lo tanto, todo isto que decías ti de cuestións medioambientais que pode resolver ou pode contemplar a Lei 4/2015 nas concentracións parcelarias, para nada. Que non se valoran as masas arbóreas e, por lo tanto, o propietario que vai a quedar sin esa finca, antes de quedarse sin ela, arrasa con todo co perfecto permiso da administración. E logo hai outras cuestións que, a mellor, se houberan esas xuntas locales que traballan coa parcelaria de veciños e tal, etcétera, se funcionan realmente ben, pois hai cousas, ao mellor, que podían intentar solucionalas, elixindo masas comuns axeitadas, ou que se respetaran valos, sebes, etcétera, ou camiños antigos e tal, pero nin por parte do Concello normalmente, nin por parte deses veciños que están aí, non fan demasiado, tampouco se cadra por facer máis. Pero, en todo caso, as parcelarias non poden ser eternas. Están sendo absolutamente eternas, e isto hai que solucionalo. Agora a Xunta aposta por outro tipo de modelo, pero que non pode deixar olvidado aí o de atrás. Atrás hai que buscarlle unha solución e rematalo, pero xa. E logo, tira para diante con o novo modelo, envíate o que sexa. Pero remata, pero xa. E ainda non hai tanto que o presidente, creo que era no 17 ou no 18, contábamos na moción anterior, que fixaron unha promesa de que para o ano 2020 iban estar, a Xunta fixaba o ano 2020 como data límite para acabar as concentracións parcelarias. En xuño de 2016, presidente da Xunta de Galicia. 2020, será o 2030, o sabe Dios. Isto non se sabe nunca cando se vai acabar. Isto non pode ser. Gracias.
Fernando, tes a palabra. Bueno, só recalcar aquí o que estaba dicindo o compañeiro Tobi, de que polas plantacións, polas masas de plantación autóctonas non se está facendo nada. É dicir, por outras cousas, hai fincas que se poden facer reservas. Sin embargo, a Consellería, por querer reservar unha masa de árboles autóctonos, aí non dá direito a fazer a reserva. Sin embargo, por outras fincas que non teñen moita trascendencia, si se fixeron reservas. Creo que debía ter prioridade esas masas de árboles autóctonos. Nada máis. Gracias. Avelino, tes a palabra. Eu, moi brevemente, decir que, evidentemente, estamos de acordo, por iso votamos a favor da moción. Sin dúbida que os procesos de parcelarias teñen que finalizar, que é no que se está a traballar, xa se vai a proceder en varias a facer a entrega dos títulos e, sin dúda, tamén poñer en valor a clara aposta da Consellería de Medio Rural con la LIM, pola organización territorial e, sobre todo, tamén xa non só ca reestructuracións parcelarias, que, evidentemente, a nova legislación é moitísimo máis áxil os procesos que as que veñen de vello, e prova é as que se están a facer, que as novas parcelarias comezan e acaban moitísimo máis pronto que nos inicios, que, é normal, a lei foi modificándose e foise mellorando a legislación vixente, e esa é unha aposta clara, igual que é a nova lei de recuperación da terra agraria de Galicia, sigue sendo unha aposta clara da Consellería de Medio Rural e da Xunta de Galicia por facer unha ordenación do noso territorio. Moitas grazas. Gracias. Para rematar, Paco, tes a palabra, procura. Non? Pois estamos de acordo todos polo que vexo, polo tanto, votamos. Unanimidade, supoño. A min gustame co responsable do rural do PP a nivel galego, vota a favor desto porque asume que non se fixo ben, Pareceme importante. Fala ben del. Eu procuro poñer xente boa. Xente que entenda, polo menos. Que digo que fala ben del. Fáltame Miguel Medela. Pois, se non queres votar, digo. Votos emitidos 18 sís, apróbase por unanimidade. Imos co punto 14, moción do BNG para a realización dun homenaxe, moción do BNG para a realización dun homenaxe institucional aos represaliados polo ditadura de Franco. Ten a palabra Paco Vilariño. Sí, un segundo. Nada, a ver se pechamos o círculo con unanimidade aquí tamén. Dudo moito. Duda? Depende de ti. Pois se o dubida, sorpréndeme. Por que? Porque creo... Depende de ti. Bueno, pois vamos alá. Eu non son sospeitoso de que haxa aquí ningún franquista. Se lea a moción, que estou convencido que non a leu, pois se pon eso, entón ten que aprobala. Por qué? Porque precisamente unha moción que non nos negarán, que está traballada, que é unha moción... Pero non me dá tempo de ler a moción vos todas. Eu leo por ósmosis. Lea? Non escutei, que dices? Usted leu que lle interesa. Pregunto, a ver, eu non sei, pero é que sempre seguides co tema do franquismo, Concho, nin que fora... Cando despegaremos dunha vez neste país, home? Cando deixaremos eso a un lado? Xa empezamos co argumento reaccionario. Bueno, vamos... A ver, levo un minuto, insisto, sin falar. Veña, que che volvo dar os 5, ala. Aí, gracias. Aí ten 5 minutos. Vamos a ver. Dalle duro. Eu, de verdad, o que lle pido é que lea a moción, xa sei que os datos non lle interesan moito, pero vai a última páxina, que eu creo que é o que lle vai gustar na filosofía de, incluso no terceiro e cuarto parágrafo. Só lle pido que lea iso para que apoyen esta moción. Por qué? Porque entendemos que fixemos unha moción, bueno, pois traballada, pero unha moción que nos guardamos moito de, bueno, de ofender, de facer sangre nese sentido. Falamos claramente de que queremos, e tamén o digo por diante, cando facía esta moción dábame pena que isto non o fixéramos no anterior goberno, tamén o digo así de claro, pero bueno, quedáronos moitísimas... Non nos quites argumentos a nós, ti dá os teus argumentos, pero non nos quites os nosos. Aquí todos nos coñecemos, entón é importante tamén desarmar o inimigo. Entón, a cuestión é que, bueno, quedaronos moitas cousas por facer e agardo que teñamos oportunidade no futuro para facelas. En todo caso, entendemos que este tema, bueno,
eu non son dos que parte de que vimos aquí a facer política, obviamente, faltaría máis, non? Que alguén que goberna teña ese argumento terrible, pero nese sentido sí que este tema queremos deixalo que sexa un tema obviamente, pola importancia que ten e o delicado tema, que todo o mundo se sume, porque entendemos que necesitamos a xente que deu a súa vida para defender a democracia no noso Concello, xente de distinta ideoloxía, pero que por ser demócratas, por defender esa democracia, pois se lle arrebatou o máis valioso, non? Que é a vida. E entendemos que, insisto, que desde esas distintas perspectivas ideolóxicas de xente que desde logo asasinaron sin o máis mínimo xuicio, sin a máis mínima proba, só co única razón da sin razón, por decirlo así, pois entendemos que temos que facer e facer valer e poñer en valor a memoria histórica, e esa, desde logo, pasa por saber a verdade, por lembralos, por ter reparación e, desde logo, para que a xente, porque os que estamos aquí, seguramente todos e todas, bueno, non está Abelino pode ser o que lle quede máis lonxe, pero o resto seguramente o temos presente, pero para que as novas xeracións, desde logo, se xan coñecedores e ainda que esa frase non se sabe moi ben quen a dixo, se Napoleón ou outros, os que nos esquecemos do pasado ou non o coñecemos, estamos condenados a repetir os mesmos erros. E nós entendemos que isto ten que ser o que pedimos tampouco é gran cousa, no sentido de que a ver que argumento vostedes teñen para non leválo adiante, que é facer un acto institucional onde a esta xente que deron a súa vida para que hoxe seguramente estemos aquí, non? Defendendo desde logo esta institución, pois que esos veciños de Lalín que deron a súa vida, que desde logo, como ven na moción, non foron poucos, non queden no esquecemento. Estes días a min faime gracia, non? Co tema este dos talibanes, como incluso sacan imágenes que é terrible, digo, como sacan imágenes de fosas e tal. Bueno, isto non hai que ir ali, non, para velo. Aquí, insisto, hai familiares que non saben nin onde tan siquera están soterrados os seus familiares, non? Exclusivamente non por ser uns delincuentes, nin moitísimo menos, senón por defender, insisto, a democracia. E isto que nos lle pedimos, non? Un acto institucional, obviamente organizado coas familias, onde se lle dé o protagonismo a esas familias e onde, desde logo, se lembre e se poña en valor o que se fixo, e depois tamén, que tampouco será moito pedir, a dedicarlle unha rúa, non? Para que iso quede para a posteridade. Estas son as pretensións que temos, é pedir, un acto institucional importante, solene, que, desde logo, con todos esos nomes que aquí relatamos de xente que, repito, só por defender a democracia se lle arrebatou a súa vida. Eu creo que eso, máis alá dese argumento que xa vostede utilizaba, que é profundamente reaccionario, non? Porque eu sí que creo que, e se lea a moción, ve que escapamos de metelos a vostedes ou a ninguén en ningún saco, pero sí que, quen tira dese argumento xa sabemos sempre porque quere evitalo, porque non pode haber ningunha ofensa a ninguén en organizar un acto que, desde logo, poña en valor e homenaxe a quen deu a súa vida, non? Pola democracia. Por lo tanto, aquí sí que entendemos que hai unha parte que hai que poñer en valor e non vemos, desde logo, quen lle poda ofender isto. Gracias, Paco. Turno para o PSOE. Alba Forno ten a palabra. Aí. Vale. Obviamente, nós estamos a favor de facer un acto institucional e tamén non teríamos máis que decir en canto á proposta de dedicarlle unha rúa a todos aqueles que foron asasinados no seu día simplemente por pensar distinto e simplemente por defender a democracia, nin máis nin menos. Quería facer unha mención especial á Asociación Manuel Ferreiro, que é unha asociación do noso pobo, destaca por iniciativas nesta temática. Cada ano, dende fai case 2 décadas, achégase ao cementerio de Soutolongo nas datas próximas ao fusilamento do alcalde Manuel Ferreiro para lembrarlo a él e tamén ao do resto dos represaliados. O que si estaría ben sería tamén que o Concello retirara os símbolos falanxistas que ainda siguen presentes nos bens públicos do noso pobo. O famoso xugo e as frechas seguen, por exemplo, na fonte de Lalín de Riba.
En Bermés tamén. Quería decir, porque me parece que é necesario dicilo, que isto do que estamos a falar é algo que ocorreu non fai tantos anos, non o temos tan lonxe, e que non creo que a mellor resposta sexa esquecer e pechar unha porta e deixalo no pasado, como comenta Crespo. Non, creo que debemos falar disto, debemos ensinarlle ás futuras xeracións o que pasou, porque é a historia do noso povo, e porque só falando dela saberemos de onde vimos, e só sabendo de onde vimos podemos ter claro a onde imos, e poderemos así volver a evitar, ou tentar evitar, que isto suceda de novo e volver a cometer os mesmos erros. Remato pola nosa banda e todo o noso apoio á iniciativa. Moitas gracias, Alba. Ten a palabra a Ana Belén. Sí, nada, eu simplemente decir que nós tamén vamos a apoiar a moción que hoxe o compañeiro do BNG trae para o seu debate e aprobación, e tamén recordar que neste tipo de recoñecementos xa o goberno anterior foi tamén pioneiro, e iso, que estamos de acordo en que se faga un recoñecemento deste tipo de cuestións. Nada máis. Gracias, Ana Belén. Ten a palabra Begoña Blanco. Nada, a ver, nós estamos de acordo en maior ou menor medida en lembrar aquelas persoas que, por suposto, deixaron a súa vida en defender a democracia, a pesar de, defender os seus ideales políticos, o benestar dos veciños. Pero, ao longo desta exposición de motivos, ollamos como citan unha serie de persoas que, en algúns casos, teñen fillos vivos, outros que os seus netos os recordan, e a maioría teñen familiares que aínda os recordan e que, por desgracia, 80 anos despois non teñen nin certeza de onde están soterrados, nin teñen un lugar no que velar a esas persoas e que foron asesinadas reiteradamente nunha época das máis gris da historia de España. As familias da maior parte das persoas que citan nesta moción acolleron como un raio de esperanza cando hai case 20 anos se lles anunciou que empezaban as excavacións en Tenorio para tentar localizar os restos dos seus ancestros desta localidade pontevedresa. E por outras cousas, co paso dos anos, foise apagando esa chama, esa esperanza, e frustrando estas familias que tiñan a esperanza de, por fin, recuperar os seus familiares asesinados. Entonces entendemos que calquera homenaxe ou calquera acto que se poida facer con respecto a este tema se debería de ter moi en conta a opinión destas familias que a día de hoxe moitos aínda viven, familiares destas persoas que foron asesinadas, e, por tanto, que se debería de contar con eles. E despois dicirlles que, por suposto, que tiveron tamén 4 anos para poder facer esta homenaxe, este tipo de temas, cambiar o nome das rúas, e que tampouco fixeron. Por tanto, xa lle adiantamos que vamos a votar en contra de esta moción. Vale. Paco Vilariño, tes a palabra. Pois nada, acabo de perder unha cea cunha amiga. Bueno, o ruido que hai aquí, de verdade, estamos nun pleno. Eu non me entra a estar falando con ese ruido aquí. En fin. Bueno, digo que acabo de perder unha cea cunha amiga que apostei porque ela, con bo criterio, dicía que vostedes son incapaces de facer un acto que homenaxea as vítimas que defenden a democracia, e eu dicíalle que vostedes non son capaces de votar en contra dun acto deste tipo. Efectivamente, volvín a equivocarme unha vez máis con vostedes. Da igual que fagas as mocións traballadas que non, da igual que sea respetuoso ou non, o que, desde logo, a súa intervención, se alguén a volve escoitar, son argumentos para votar a favor, non para votar en contra. Xente que non saben onde están soterrados os seus familiares que fusilaron, xente que, desde logo, supoño que calquer persoa que se atopa nunha situación desas, e, desde logo, xa sei os argumentos que usted está lendo donde lle veñen, pero, mires, é unha tristeza. De verdad que é unha tristeza que, que xa un goberno que lle parezca mal homenaxear a quen deu a vida pola democracia. Supoño que só hai un impedimento, que é non ofender a parte que os paseou. Eso, falando claro, é o que vostedes buscan.
E ese argumento tan terriblemente hipócrita, non? E demagóxico, que hai que mirar para adiante, é, desde logo, a contrariedade absoluta. O que hai, obviamente, que rendirlle homenaxe a quen deu a vida. Vostedes se negan unha vez máis a condenar todo o que teña que ver co franquismo, co fascismo, porque, obviamente, pensan que lle vai parecer mal a parte do seu eleitorado. E é unha contradición de vostedes e tamén, que nos este escuitando, darase conta que un partido que non quere ofender aos que teñen esa ideoloxía, pois por algo será. A min de verdade que me parece tristísimo ter unha corporación que se poda ofender, que se poda negar a un tipo de iniciativa como esta, insisto, hiperrespetuosa e unha iniciativa que, insisto, está feita para poñer en valor a estas vítimas do fascismo e que está feita, desde logo, para rendirlle unha humilde, pero máis sincera homenaxe ao respeto. Vostedes, pois xa sabemos, non? Os que lle gusta rendir homenaxes, e xa sabemos, eu, de verdade, digo, agora estou cabreado, admito, porque non pensei que foran, non? Non pensei que foran capaces de votar algo así en contra, porque, insisto, é que buscaba precisamente todo o contrario. Bueno, teñen capacidade de sorprender para mal e agardo que lles quede pouco para poder facer. Gracias, Paco. Alba? Non. Vou ser moi breve tamén. Iso que eu vou ser moi breve. A verdade é que tamén pensei que votarían a favor, non pensei que votarían en contra de algo así, porque é que, no fondo, só se me produceme tristeza, só entendo que voten en contra, se falan dende o descoñecemento da cuestión da que estamos tratando, porque é que non se me ocurre outro argumento para votar en contra desto. En todo caso, semella que está mal que o BNG propoña unha homenaxe dende o respeto e falando xa, cando fixo a introdución da moción, de ter en conta, por suposto, as familias destas persoas, pero vostedes consultaron coas familias das vítimas para votar en contra. Falan de falar con eles, de ter en conta a súa opinión. Vostedes teñen en conta a súa opinión? Non sei, eu creo que non, pero, en fin, que me parece verdadeiramente triste que estemos votando en contra de algo así a estas alturas da vida. Nada máis. Gracias. Bueno, pois eu si o esperaba. Señor Vilariño, teño que decir, porque creo que yo dixen, ademais, porque sei como funcionan estas cuestións no Partido Popular. Este posicionamento do Partido Popular de Lalín a este respecto é máis propio de Vox que dun Partido Popular moderno e adecuado aos tempos, o cal eu sinto moito. Miren, señora concelleira, señor alcalde, señores membros do Goberno de Lalín, cada represaliado, cada persona que está enterrada na cuneta a día de hoxe é un fracaso para a democracia. Cada persoa que non pode chorar aos seus familiares porque por cuestións políticas e ideolóxicas lamentables foi asesinado é un fracaso para a democracia. Non querer rendir unha homenaxe sencilla, humilde ou máis pomposa, se queren, a persoas na nosa contorna que defenderon valores democráticos e que por eso foron asesinados é absolutamente lamentable. Eu creo que foi o primeiro alcalde da democracia en Lalín que asistiu aos actos de Manuel, precisamente de homenaxe a Manuel Ferreiro no cementerio. O primeiro e o único. E decir que me sentín absolutamente orgulloso de estar ali ao carón de compañeiros do Partido Socialista, precisamente, e de persoas da asociación, que supoño que tamén non eran precisamente do mesmo partido, ante o que era a homenaxe a unha persona que foi morta pola infamia. Eu creo que, ademais, é unha postura moi pouco intelixente por parte do Goberno do Partido Popular, porque simplemente votando a favor, sen entrar demasiado no debate, non verían como agora temoslle que decir o que vostedes no persoal estou convencido que non merecen, porque eu coñezo dende que nacín o señor Crespo Iglesias, e sei que franquista non é, e que non se sinte cómodo votando en contra deso. E estou convencido que a señora Begoña Blanco de franquista tampouco ten absolutamente nada. Pero o movimento demóstrase andando, e o que están facendo en contra votando en contra desta moción é insultar a memoria de xente
que loitou duramente contra o fascismo, que foi asesinada, que non se sabe nin onde está, que en este país, mentre xente como Alexandre Bóveda ou García Lorca foron asesinados, outros viviron moi ben baixo un réximen que agora vostedes néganse a rexeitar. E sorpréndeme democráticamente e entristéceme como veciño de Lalín. Nada máis. Moitas gracias. Paco, ten a palabra. Remate. Perdón. Begoña. Begoña. Eu vou ser moi breve. Eu penso que, ningún de nós somos peitosos de ter ningún tipo de relación co franquismo, e moito menos de defender unha postura totalmente antidemocrática. O que sí volvo a recordar é que nós, lóxicamente, queremos contar antes de tomar ningún tipo de decisión coas familias. Lanzolle esa pregunta de por que nestes 4 anos non o fixeron vostedes. O triste é que o pidan vostedes e non o fixeran. Moitas gracias. Milleriño, ten a palabra. Bueno, eu sempre digo o mesmo, non? Para vostede, 2 minutos. Que 2 minutos? Home, normalmente é un minuto de gracia, pero... Pois nada, eu penso que para vostedes... É un minuto de gracia, pero vale, 3. Eu penso que para vostedes, os 4 anos que gobernaron, sempre yo digo, lle deberon padecer décadas, non? Porque eu alégrome que nos teñan en estima, porque deben pensar que en 4 anos facíamos o que vostedes non fixeron en décadas e décadas. E agora son consciente de todas as décadas que me estou indo para atrás e onde me estou situando, moi consciente que me estou indo para atrás moito, moito. Porque... Teña cuidado, non se pase. Sí, non, pero que sí, pero digo, eu a vostedes non os estou acusando... Se se vai moitas décadas para atrás, igual permíteme rematar. Permíteme rematar. Bueno, pois nada. Mira, eu non estou acusando a vostedes nada. O que me estou dicindo, de verdade, e estou cabreado, e o admito, porque, joder, de verdade, é que como poden utilizar un argumento porque non o fixeron vostedes? Pois xa yo dixen. Pois deu para o que deu. E, efectivamente, a mí me gustaría, e empecé por aí, pois telo feito. Vale? Entón, punto. Segundo, o argumento de que temos que falar con familias é o argumento máis pobre que eu escutei na vida, porque como vas falar con as familias? Pero que, a ver, de verdade, non o queredes facer? Pois non o fagades, pero de verdade, joder, que vos queredes consenso para moitas cousas, e de burrazos, sempre creo que aquí, perdón pola expresión burrazos, entramos o trapo, os 3 partidos. Pero, ostras, cando se vos pide algo deste tipo, que xa me diredes que é o que se vos pide, que esforzo facedes ou que os renunciades, non. Aquí, claro, que hai que pedir para que aprovedes as mocións, cousas da Xunta, do Estado, de Bruselas e non sei onde máis. Aí non tedes problema. Pero, mi madre, como vos toquen a vosa parcela, entón, eu de verdade non me estou acusando de nada. Se ledes a moción, creo que debíades hasta admitir que é unha moción buscada para crear o consenso. Eu non vos vou dar leccións de nada, faltaría máis. Agora, lonxe dese debate que aquí non se puxo sobre a mesa, o que creo que debíades, non ter posicións que, desde logo, insisto, cando vos negades isto, estades, obviamente, favorecendo a outra parte e insultando gravísimamente e ofendendo gravísimamente a esa xente que ainda por riba queredes utilizar o argumento de que queredes falar con ela. Bueno, de verdade. Entón, pois, nada, eu... É verdade, é que, de verdade, síntome triste de que algo así non poda sair adiante. Nos fixémolo como unha nota fai un mes, nin respondíchedes, e por eso traemos como moción este pleno para obligarvos a debatilo. Bueno, pois nada, como dicía outro, polos seus actos os coñeceredes, non? Moitas gracias, señor Vilariño. Mire, estou farto da demagoxia dos partidos de izquierdas co tema dos represaliados. Mire, eu xa quero pasar páxina dunha puñetera vez. Estou farto de que vostedes, dunha maneira torticera, humillante, diría eu, humillante, porque para mí é humillante para o ser humano ser tan torticeros de querer utilizar eso como un rédito político. Vos deben pensar que os do PP somos franquistas. Entón, con esa trama, están sistemáticamente intentando meternos o dedo no ollo. E mire, vostede, eu escoitei no
eu escoitei a vostede dicir que se cabreaba. E eu tamén teño dereito a cabrearme. A ver, deixeme, a ver, eu respeteino o turno da palabra. Teño dereito a decir o que estimo oportuno. Dixen que estou farto que sistemáticamente, desde os partidos de izquierda deste país, se este sempre ca mesma vaina como din os venezolanos. Sempre veña. A ver se lle podemos meter un dedo nun ollo ao Partido Popular. Isto non é ninguna decisión do partido, como di o señor Cuña. Foi unha decisión miña, asumo eu, miña. Porque estou farto. Non porque non este de acordo co mellor día a moción. Estou farto de perder o tempo con cousas que creo que todos fixemos un esforzo grandísimo para pasar página. E hai quen non quere pasar página. Porque hai quen vive aí anquilosado no pasado, está retrotraendo. Señor Vilariño, se imos para atrás décadas e décadas, como di vostede, ao mellor tópanse cousas raras en la lin, pero non vai topar na miña familia nin na ningunha dos que estamos aquí. No Partido Popular. En ningún. Por lo tanto, por favor, nós nunca quixemos facer guerra deso. Nunca quixemos facer nada. Hai calles aquí dedicadas a Xanja, a Pericán. Nunca fixemos nada. Que podemos haber feito. Nunca fixemos nada. Respetamos a memoria. E, por favor, eu creo que xa é hora de que, dunha vez por todas, digamos, nos dediquemos a cousas, digamos, máis razonables. Eso pasou o que pasou. Foi unha desgracia. Foi unha humillación nacional. Foi todo o que queiran poñerlle vostedes. Pero, por favor, non estén constantemente como non... Porque non foi unha decisión, Rafa, créeme, non foi unha decisión do partido, nem consultamos. Foi unha decisión miña. En canto que vin a moción, dixen en contra. Porque estou farto. Pero estou farto, non porque non este de acordo co que di o señor Vilariño, que estaría de acordo ao 100%. Pero, concho, xa está ben. Dicir, é que non podemos estar constantemente abrindo cousas, abrindo fridas. Cando unha frida cura, que xa dá bastante traballo curar, vos nunca tuvestes unha frida desas que non cura nin pa Dios, e que hai que lle botar por encima tal, e cando fai unha pieliña por riba, a ver se lle metemos ali as uñas para volvela a abrir. Non, concho. Deixade que estén as fridas cerradas, por favor. Deixade que estén as fridas cerradas, que bastante problema temos para arranxar este país e sacalo para diante sin estar escarbando en hai 40 e pico de anos, por favor. Venga, vamos a votar. Non estamos de acordo polo que acabo de decir. Bueno, mandato anterior non estamos falando do mandato anterior, Rafa. Miguel, non votaches ou non quere votar? Votos emitidos 18, 8 sís, 10 nons. Queda rexeitada. Rogos e preguntas. Eu, se me disculpades, ausento, me queda Maripaz, porque está a escola taller que veñen aquí da Xunta a entregar os diplomas dunha escola taller que finalizou. Estou aquí ao lado. Era ahora as 2 e xa vou con 10 minutos de retraso. Vale. Pois entón damos por rematado. Pasádelo, perdón. Vale. Sí. No, aquí. E volverá. Volves ao panel e dalle pasar. Xa. Rafa, tes a palabra. A ver, espera, Rafa, está... Ben, dende o respecto ao autor do texto, eu quero dicir se lle parece normal que a estas alturas se lle teñan que pagar 500 euros a persoa que fai o texto precisamente do catálogo da Bienal. Non sei, a próxima vez pídanmo a min ou a calquera outro concelleiro aquí presente, porque pagar 500 euros por este texto a min parece un exceso. O Partido Popular de Pontevedra, no que teño, por certo, vos amigos, varios, digo do Concello de Pontevedra, está criticando permanentemente a utilización por parte do señor Lores, o actual alcalde, do coche oficial. Quero saber se o Partido Popular de Lalín comparte este criterio do Partido Popular de Pontevedra. E despois, señor Souto, con respecto ao contrato relacionado coa pista do Lalín Arena, que vostedes escurren o bulto, decirlle
que non me quero ver obligado a pedir a súa comparecencia. Eu decirlle que eu sei o que pasou con ese tema, sei-no, e teño máis que comprobado, tamén por fontes internas, quero dicir clarísimamente, e o mellor debería dar unha explicación. Teñen sorte de que algúns non funcionamos na política como vostede non, por certo, como algúns dos seus compañeiros funcionaron no anterior mandato, e refírome a visitas ao edificio da Lei. Vostede non ten culpa deso, evidentemente, non? Pero ten sorte deso, porque dígolle que eu sei perfectísimamente o que pasou con ese tema, que parece que en algúns ámbitos xornalísticos eluden, cando antes a mínima eran magnos escándalos que leíamos diariamente e seguramente, polo que sei, de moita menos cuantía e importancia. E nada máis, desexarlles unha boa festa do cocido a todos, por certo. Moitas gracias. Algún dos grupos, mandádelas. Paco, ti tamén nas mandas por escrito. Bueno, pois estades todos convidados ao domingo e aos actos que están previstos. É cocido. Bueno, veña. Boa tarde. E agora... Bueno, supoño que xa desconecta desde a Lavi.